Sí. Ben, boa tarde. Bueno, tarde regular, espero que aquí boa, e sobre todo unha tarde feliz. Saúdo a todos, na mesa acompáñame Paula Cabaleiro, que é a coordinadora da sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas, que é a sección que organiza esta xornada de hoxe, e todo o ciclo no que se inscribe esta xornada, ademais de moitas outras cousas. Tamén nos acompañan os dous coordinadores especificamente da xornada, Silvia García, que é a que vai falar en nome dos dous, e Carlos López Bordades, que nos acompaña desde a primeira fila. Tamén saúdo aos nosos convidados, naturalmente, moi agradecida. Debo decir que son dous convidados que non só teñen unha longa traxectoria dentro do mundo da fotografía, senón tamén dentro desta casa. Desde logo, creo que unha traxectoria que comezou moito antes que a miña. Non falo da miña como presidenta, senón da miña de maneira xeral. E logo, naturalmente, saúdo aos públicos presentes ou non na sala. Sempre compre recordar que todas estas sesións nosas non somente se retransmiten en streaming, en directo, senón que ademais todas son gravadas e quedan colgadas na nosa página para futuras visitas. Que son visitas relativamente abundantes, máis para unhas actividades que para outras, pero desde logo con moita máis capacidade de difusión que a que poida ter a presenza activa nunha sala deste tamaño, non? Ben, todos os presentes, o público presente e o público a distancia e o público futuro, pois que saudámolos con moito afecto. E hoxe nos celebramos o Día das Artes Galegas. Claro que xa se sabe que este tipo de conmemoracións non son para un día só, é dicir, realmente cando decimos que se dedica ao Día das Artes Galegas a unha personalidade entendemos que o ano lle pertence por completo, non? Pero si é certo que hai un Día das Artes Galegas, que neste caso é o 1º de maio, de abril, como todo o mundo sabe, pero nós sempre procuramos fuxir xustamente dese día, porque entendemos que ese día lle corresponde en primeira persoa a Academia que o celebra e, por tanto, os demais temos que ir no seu séquito, nin anticiparnos a eles, nin contraprogramar a actividade da Academia, non? Temos ocasión de acompañar a Academia en Allariz, pero realmente, pois, hoxe é o día que nos dedicamos, e dedicámoslo dentro do ciclo revisando a nosa arte, que é un ciclo que comezou xa no 22, pode ser? Antes. Ou antes. É dicir, que cada ano imos 18 ou así, revisando a un grupo. É dicir, primeiro era un grupo xeracional ou un grupo determinado por unha condición que cumprían ou non, todos eles, pero agora realmente imos xa máis a personalidades que nos convén revisar e revisitar por razóns diferentes, e Xosé Suárez é unha delas, non? Dedicada á fotografía, claro, eu quero lembrar do título, ese subtítulo, fotografía, arquivos e legado, non? Son temas que a nós nos interesan por igual, é dicir, tanto a personalidade relevante de Xosé Suárez como o mundo da fotografía, que se repasa a historia do Consello, a fotografía é como unha especie de fío que estivo aí desde sempre. Non podería asegurar que no primeiro mandato de Ramón Piñeiro, cando se estaba intentando poñer en pé un edificio singular e por iso feble, porque non tiña referentes no seu campo, nin dentro nin fora de Galicia, había que erguer un edificio que non se sabía moi ben en que consistía, pero realmente todos os seus sucesores tiveron unha parte importante da actividade en relación coa fotografía, tanto na organización de xornadas de diverso tipo, xa na época de Filgueira, por exemplo, na época de Casares, logo con Zulueta, logo con Ramón Villares, sempre houve unha actividade da fotografía, e as primeiras exposicións do Consello de fotografía foron feitas realmente naquel momento de Filgueira, non? E tamén, claro, nós non temos un arquivo de fotografía,
Non temos un arquivo propio de fotografía que algúns de vos demandades, non? Tamén se os usuarios demandaban un gran centro, non? Que se ocupase diso, pero si é certo que dentro dos nosos arquivos hai moito depósito fotográfico. Moitísimo. Eu estaba mirando esta mañá simplemente nun arquivo como a da emigración galega, non? No arquivo da emigración galega hai máis de 11.000 fotografías que de tipo xeral, digamos, as fotografías dos barcos, dos portos, de emigrantes nas súas tarefas habituais, de indianos, das casas, das sociedades, de tamén as escolas, etc. É dicir, esas fotografías de tipo xeral sobre o mundo da emigración son máis de 11.000 fotografías, pero o outro fondo que chamamos de particulares que son doazóns de emigrantes, de sociedades de emigrantes, tamén de particulares que retornados ou das súas familias. Ese fondo ten máis de 55.000 imaxes digitais, non todas son fotografías. Non todas son fotografías, pero hai que pensar que en 55.000 imaxes digitais hai unha porcentaxe grande que sí son fotografías, non? E iso só nun dos nosos 4 arquivos, porque se pasamos ao CEDIF, o Centro de Documentación e Igualdade de Feminismos, todo o movemento feminista e todos os movementos feministas, máis ben, todos os movementos en relación coa igualdade e coa diversidade sexual, etc., que son un acervo inmenso que ten o Consello da Cultura, en boa medida tamén están compostos por fotografías que temos, bueno, que non tan ben catalogadas como quixéramos, pero sí que están disponibles. Ou fondos como o legado da Ana Turbau. Quero dicir que temos aí un fondo de arquivo importante e nós sempre temos unha campaña de recollida, de chamamento ás familias para a recollida justamente dese fondo de emigrantes, porque é un fondo, son documentos que están en tal situación de febleza por si mesmos, pola falta de valor monetario de cada un deles, que moitas familias, moitas limpezas, moitas necesidades de mudanzas, moitos morreu o avó, para que queremos todo isto, por toda Galicia se está botando ao lixo un patrimonio fotográfico e documental importante, non? E está tamén o asunto dos legados, nos de feito tamén unha liña que xa seguimos nalgún momento, pero que queríamos agora tamén nun convenio que estamos a piques de asinar sobre a necesidade de conservación e transmisión dos legados. Que se fai cos legados? Que se fai cos legados de tantos creadores e creadoras? Pois ou é unha especie de bendición para a familia, que tamén hai familias que o ven como unha bendición, hai unha especie de condena para as familias, que tamén hai familias que ven como unha condena, e hai tamén un sacrificio imenso ou un legado mal cuidado. E entón, bueno, tamén haberá que falar diso. Por tanto, interésame as tres patas que ten esta xornada a que nos chama Xosé Suárez neste ano que dedicamos a eles. Non vou seguir polo tipo de actividades que nos facemos, si ponderar que efectivamente as nosas exposicións fotográficas son algunhas das exposicións máis solicitadas, como que seguimos publicando fotografía, que seguimos facendo xornadas dedicados á fotografía, pero sobre todo quería chamar a atención sobre os fondos, sobre a necesidade de preservar ese legado e, bueno, en institucións galegas de distinto tipo, pero por favor de preservalo, non? Non estou facendo un chamamento á entrega ao Consello da Cultura Galega, ni siquiera fe falta unha entrega, porque a digitalización permite tamén un tipo de conservación e que realmente os orixinais, como o seu valor patrimonial, queden nas casas en que teñen que quedar, pero que dunha maneira ou outra, entre todos, concienciemos a comunidade de que este é un patrimonio
patrimonio que hai que conservar, que hai que preservar, que hai que difundir, que hai que transmitir e que logo hai que disponibilizar para que os investigadores e investigadoras e todo tipo de creadores teñan unha base da que partir. Doi a palabra a Paula Cabaleiro no nome da sección e logo falará Silvia despois. Moitas grazas, presidenta. Moi boa tarde a todas e a todos. Bueno, dende a sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas, como ben adiantou a presidenta, sempre intentamos sumarnos a esta celebración do Día das Artes Galegas. Celebramos, a verdade, moito nesta sección que fora dedicada este ano por iniciativa, como todos os anos, da Real Academia de Belas Artes a esta figura tan central dentro da fotografía documental do século XX en Galicia, a José Suárez, e ademais tamén por o seu vínculo tamén con contexto internacional, vencellado tamén ao exilio e todas as súas viaxes, con fotografías moi icónicas que forman parte xa da nosa cultura galega, pero penso que hoxe tamén é un momento de indagar noutras fotografías do seu arquivo, mellor menos coñecidas, pero non por eno menos recoñecidas, non deberían de ser así. Este tipo de xornadas, de alguna forma, pois busca abordar estas trayectorias de figuras tan claves como o caso de José Suárez e, neste caso, especificamente dende o ámbito dos arquivos e dos legados. Como dicía a presidenta, é unha problemática que estamos intentando abordar dunha forma máis profunda porque nos preocupan e consideramos que tamén é responsabilidade pública, non, de algún xeito, de todas as administracións, facilitar que eses legados se conserven. Eu simplemente quería agradecer aos dous coordinadores desta xornada, Silvia García e a Carlos López Bernárdez, por a súa implicación e por aceptar tamén o reto, os nosos convidados, Xosé Luís Suárez Canal e Manuel Sendón, que van a aportarnos a súa ollada sobre esta figura, e a todas e todos vos por acompañarnos e sigamos reivindicando tamén dende a arte pois o que é patrimonio de todas e de todos, que ao final tamén forma parte na nosa memoria. Moitas gracias. Moi ben, gracias, Paula e Rosario, presidenta, por axudar a organizar este tipo de xornadas que é máis que un homenaxe, o sea, que realmente que o que podemos aportar é justamente ese análisis de cal é o contexto dos arquivos e dos legados que normalmente están moi invisibilizados e as familias tampouco teñen centros de referencia os que dirixirse. O sea, eu creo que falta unha labor pedagóxica, pois igual que se sabe que é un museo e que é unha biblioteca, pois a idea de arquivo non está transmitido á sociedade e podes acabar a educación básica e secundaria e nunca oíches falar para que sirve un arquivo. Entón, realmente, é das institucións máis invisibilizadas. E tamén, pola propia dispersión dos fondos, non é sinxelo saber onde buscar as cousas. Tamén polas búsquedas de palabras clave, a veces en base de datos, non atopas tan sinxelo. Entón, eu creo que se achega fundamentalmente desde o ámbito de investigación cando as persoas están coa tese de doutoramento pois entón xa saben como achegarse aos arquivos, pero creo que falta esta pedagogía de difundir a sociedade para que sirven os arquivos e por que debemos conservar o patrimonio. Eu estaba me lembrando agora do Arquivo da Emigración, que en Semana Santa descubrín un museo da emigración en Asturias e é un museo da emigración que pon en valor e difunde e os turistas van a ver ali a relación. Entón, eu pensaba, non temos en Galicia un museo de emigración. Como anécdota decir que eu participei nunhas comisións culturais que hubo para o plan estratégico do Porto de Vigo, que a Unión Europea pide que se consulte a cidadanía ou así. Nas conversas, así, unha directora do Museo de Conserva me dixo que alguén dixera en algunha reunión que un museo da emigración era un tema deprimente. Era un tema, para que vexades canta pedagogía fai falta non ver a realidade dun porto como de Vigo, de Coruña, como se podería visibilizar todos eses fondos e facer visitas pedagóxicas e poñer que a sociedade se dé conta, porque no Museo de Asturias as familias falan deses fondos, do que gardou a súa nai cando estiveron en Argentina, Uruguai, cando voltaron os recordos. Entón digo, bueno, pois eso, como
como visibilizamos todos eses fondos? A verdade é que agora hai unha exposición, vi unha exposición no quiosco Alfonso da Coruña, de Consello. de migrantas, e aí ves para o que sirven os arquivos, para facer ese traballo específico sobre as mulleres e a emigración. Entón, eu creo que que parte do objetivo da xornada tamén é concienciarnos de que fai falta un traballo activo, porque moitas veces son as familias con urxencia que non saben que facer cunha biblioteca, nin cuns legados, nin cunha serigrafía, ou etcétera, non? Bueno, e a verdade é que que na xornada pois contamos con 3 persoas moi implicadas na difusión dos fondos de Suárez, porque tanto Manuel Sendón como Suárez Canal pois levan moitos anos traballando no ámbito da fotografía e no comisariado e na recuperación en diversas exposicións das fotografías de Suárez, pero tamén o co-coordinador Carlos pois tamén está comisariando ahora a exposición en Ourense, que axuda a facer un percorrido da obra de Suárez que veremos ao longo desta tarde, como realmente hai partes moi singulares. Igual as coleccións de mariñeiros, as fotografías de mariñeiros é a que tivo máis difusión e son máis populares, co neno e a maqueta do barco de Javiotas, pois teñen moita difusión, pero logo cando ves as fotos de Xapón ou así, pois descubres facetas que se alguén foi a ver a exposición da Cidade da Cultura, etc., quer dizer, ves a amplitude da obra, pero tamén eso, poñer en valor que isto sexa grabado e que un rapaz de instituto poda ver unha charla dentro duns anos online, pois eu creo que parte do obxectivo do Consello de facer realmente un arquivo documental que sirva para que se poda consultar no futuro. Así que esperemos que esta xornada acompañe as celebracións deste ano, pero tamén axude a que nos activemos de cara a concienciarnos da necesidade de falar dos arquivos e dos legados e de toda esa problemática que é urxente, clarísimamente. Bueno, pois, se queredes, comezamos... Vámonos á mesa. Sí, vamos a comezar con Manuel Sendón, que vai a falar da contextualización da fotografía de José Suárez. E, bueno, eu decir que bueno, Nos retirámonos. E que vai subindo a Sendón, sí, graciñas. Ah, sí. Sí, sigo e logo me cambies. Unas horas, si puede ser. Ahí está. O aquí, si no, le doy ahí. Mejor. Bueno, antes de nada, agradecer ao Consello de Cultura Galega que organizara esta actividade alrededor do fotógrafo Xosé Suárez e aos organizadores por ternos convidado a participar nelas. Xa entrando no tema, decir que José Suárez é un fotógrafo absolutamente singular dentro da fotografía histórica galega. É un fotógrafo que, por outro lado, trascende ao marco de Galiza e as súas fotografías teñen unha importancia recoñecida en países diferentes da propia Galiza. Luis Seoane decía que José Suárez era o primeiro fotógrafo que non daba unha representación de Galicia basada en paisaxes e monumentos. É certo eso, tamén habería que engadir que é un fotógrafo que non ten unha visión costumista ou que non formula unha visión costumista basada nos tópicos, que é o normal cando vemos fotografías históricas sobre o mundo rural galego. A obra de Suárez é moi importante
durante 30 anos desenvolve unha serie de series que son sumamente interesantes. Pero ao mesmo tempo hai outra cosa que distingue a José Suárez dos demais fotógrafos históricos galegos, que é o feito de que el, debido á súa formación intelectual que ten, va a tener unha actitud moi reflexiva ante a fotografía, cosa que non é en absoluto frecuente dentro da historia da fotografía galega e, en xeral, dentro da historia da fotografía. Vou empezar con unha destas series que realiza nos anos 30 a Romaría de San Vitorio. Son unha serie de coleccións ou series de diferentes temas que estaban feitos pensando en facer unha serie de documentales con Cifesa. Solamente chega a empezar a filmar en Galiza mariñeiros, que no 36 ten que interrumpirlo, e os demais non se chegaron a facer. Esta serie, a Romaría, é unha serie dinámica que é extraña dentro de toda a fotografía dos anos 30 de Suárez. En ela aparecen, refletidos os aspectos máis importantes de calquera romaría, pero tamén aparece alguna imaxe como esta, que non son acordes en absoluto coas visiones costumistas que temos das romerías. Eran épocas en que o sobrepeso era característico das clases pudientes e non das clases populares. En este caso concreto, este crego, aí na barandilla, unha imaxe de poder, de vigilar o que está pasando alrededor, pois creo que ten un valor que se aloxa moito do que podía ser as imaxes tradicionales das romerías. Ou esta outra imaxe, que el denomina os do gorro atravesado. Tampouco aparece no costumismo este tipo de imágenes. E por si isto era pouco, cando Eduardo Blanco Amor edita, ou publica, mellor dito, este texto, el corrixo, porque aquí falaba de que apuntan ao ceo os fusiles. Sin embargo, el aí corrixe a mao e dice que non sempre apuntan ao cénit, como el di. Se ve claramente un posicionamento ante lo que pode ser as forzas represivas. Outro das reportaxes del é sobre a malla. Entón empeza fotografando a malla e va fotografiando todo o proceso de elaboración da tela hasta chegar ao propio tecido. O dos oleiros. Aquí xa hai que poñer énfasis en o tipo de fotografías que fai, porque estas series son moi ricas dende un punto de vista etnográfico, documentan moitos aspectos da sociedade galega daquel momento, pero non nos debemos de quedar aí. Hai que plantearse tamén como documentan. En este sentido, unha fragmentación, quedarnos solo co traballo do oleiro, pois creo que é unha cosa bastante singular en aquel momento. O achegamento aos obxectos, como pois esta fotografía. Entonces, a conexión co que pode ser nese momento as vanguardas fotográficas europeas, as vanguardas fotográficas máis importantes que se dan nos anos 20, nos anos 30 en Europa. É un momento de ruptura en todos os aspectos, social, político e, por suposto, artístico. O interés que ten polo obxecto a nova obxectividade, este movimento alemán, vese refletido nas súas imágenes. E isto tampouco é unha cosa extraña, porque hai un libro publicado por la revista do Occidente, de Frank Roth, que se chama Realismo Máxico, que Suárez seguro que o coñecía, porque como nos ten dito a Xosé Luis Lois Tobío, estaba suscrito á revista do Occidente. Estaba moi influído polo pensamento de Unamuno e polo pensamento de Ortega e pola propia revista. Entón, é moi probable que conocera o realismo máxico este libro. En este libro, falan unha serie de aspectos que son propios da nova obxectividade deste movimento e que ao mesmo tempo aparecen na súa fotografía. Como o mundo real amosa algo enigmático, como o extraordinario pode vir dende o ordinario, o interese polos obxectos que se va a ver claramente na súa obra,
a representación nítida dos obxectos, detallista e non tanto fría, como pode decir el libro de Van Roth, ou como pode ser a nova obxectividade, porque aí sí que hai unha diferencia. A nova obxectividade va a ser un movimento en donde as fotografías sexan normalmente frías, mentras que as del non van a ser frías. A presencia de home va a ser fundamental. A primeira frase con a que eu empecéi e que para min resume toda a súa obra é: nas miñas fotos está sempre o home ou a súa pegada. O interés polo obxecto e pola seriación é propio da nova obxectividade, como decía, solo que a nova obxectividade, claro, é un movimento alemán. En ese momento Alemania é o país máis desenvolto económicamente do mundo, industrialmente. Entón é lógico que os fotógrafos se centren nos elementos propios do mundo industrial, mentras que a Xosé Suárez eso non lle interesa. A Xosé Suárez lle interesa a artesanía, o mundo artesanal. Por qué? Porque está moito máis perto do home. De feito, el vai a traballar, vai a fotografiar en Bueu, fotografía a fábrica de Bueu, hai unha vista da fábrica de Bueu, pero non hai máis imágenes do traballo industrial. Sin embargo, hai moitas imágenes do traballo artesanal dos mariñeiros. Esta é unha composición moi vanguardista en aquel momento, hoxe podemos estar afeitos a verla, pero en aquel momento era unha fotografía que chamaba a atención. Esta importancia do obxecto non solamente está na nova obxectividade, sino como fotógrafos tan importantes na modernidade como foi Edward Steichen. Pero non solamente ten influencia da nova visión. En esta fotografía do fragueiro vese un picado, unha composición en diagonal, que corresponde coa forma de traballar de Moholy-Nagy, profesor de Bauhaus, e que en fotografía ese construtivismo acostumamos a denominarlo nova visión. Para Moholy-Nagy, a cámara fotográfica é unha ferramenta que permite unha visión do mundo e, polo tanto, unha representación do mundo que non permite o ollo sin ese instrumento. É unha investigación moi formal, como podedes ver en esa foto que está aí ao lado, e Xosé Suárez vai a coller estes recursos da nova visión, pero non se va a contentar con un formalismo. Vai a ser moi importante a resolución formal, pero sempre poñéndoa ao servicio da súa idea, o home ou a súa pegada. Ben, dentro deste traballo que fai nos anos 30, está a serie Mariñeiros. Esta é a serie máis importante del, sin lugar a dúbidas. Simplemente con esta serie ocuparía un lugar fundamental dentro da historia da fotografía galega e incluso dentro da fotografía da Península Ibérica. Esta é unha publicación feita posteriormente, cando está no exilio, por Cinegraf, la revista Cinegraf, no ano 37. Esta imaxe, Procesión do Mar, denominada así por el, pois aquí os mariñeiros acaban tendendo unha presentación fantasmagórica, que en certa medida ten algunha conexión con as imágenes que podemos recordar agora de Carlos Velo, del cine de Carlos Velo, porque era a forma en que traballaban os mariñeiros, moi distinta da actual, pero que, nos permite, como neste caso, facer unha viaxe ao que supuña a Galiza do mar desos momentos. Pero non é unha imaxe simplemente documental, sino o importante é como fai, como documenta, el interés que tiene, el interés formal que tiene esta imaxe e como despois esos mariñeiros acaban teniendo unha presencia que sobrepasa moito a lo que pode ser unha descripción realista sin máis. O traballo da muller va a estar representado e volvemos a ver a importancia do obxecto. Neste caso concreto, a rede. A rede se vai a prestar un interés moi grande, pero, como decía antes, sempre como un elemento de traballo do home. A fragmentación é outras características da fotografía da nova visión de Bauhaus. Aquí vemos que é unha fotografía moi valiente. Hoxe en día estamos afeitos a ver isto, pero cuidado, estamos nos anos 30. Comparemos as fotografías que se facían en Galiza ou fora de Galiza sobre o mundo do traballo, a ver onde topamos unos encuadres valientes como este. Por outro lado, independientemente xa da valoración que poda facer dende un punto de vista formal, dende un punto de vista estético, hai unha valoración documental. É dicir, estas botas de coiro non teñen nada que ver coas botas de goma
que levamos décadas mirando nas playas, ou a bolla, as bollas de goma ou de plástico de hai moitos anos, son totalmente diferentes. A forma en que se leva o peixe, non digamos xa os pantalones que levan os mariñeiros, e non digamos tamén que anden descalzos pola playa. Entón, isto o que nos permite é unha representación moi contundente do que pudo ser ese mundo en aqueles momentos. Volvemos a lo mesmo. Un pequeno picado, unha fragmentación tamén, en donde pon de manifesto o obxecto, a poutada. Eu, como teño xa moita edad, lembro de pequeno, ou non tan pequeno, de ir pescar con poutadas. Hoxe en día a poutada está completamente desaparecida do mundo mariñeiro, non? E aquí, bueno, pues tenemos, desde ese punto de vista, un documento importante. Pero non se limita en fotografiar a poutada como faría unha persona da nova objetividade. Está a persona humana, fragmentada, pero está a persona humana. E está descalza, con todo o que pode querer decir eso. En aquel momento, pues estarían descalzos prácticamente todos os mariñeros, todos os mozos na playa, pero hoxe en día isto é extrañísimo para nós, no mundo do traballo descalzo. Entón, é como se tivera ya unha visión de prever o futuro. É dicir, isto no futuro vai a ser moi relevante do punto de vista documental. Unha composición en diagonal, o obxecto, neste caso concreto, os peixes colgados aí, que acaban, como os mariñeros na procesión do mar, non? Acaban sendo moito máis que unos peixes nunha rede, acaban tendo unha capacidade de suxerencia moi importante, porque a fotografía ten interés porque pode describir, pero ten, dende o meu punto de vista, máis interés en cuanto que pode suxerir. A valentía tamén de cortar aí simplemente la sencillez de poñer unha camisa de aguas, non? Unha fotografía moi interesante. De feito, nós a convertimos en portada do primeiro libro que editamos no ano 1988 sobre José Suárez. Esta é unha das poucas que aparecen as redes, pero que non aparece ninguna persona, que non aparece ningún elemento humano. Sin embargo, é unha fotografía de gran beleza dende un punto de vista formal. Volvamos á nova objetividade de Rangers Paz, que é o fotógrafo máis relevante dese movimento, e podemos ver outra vez as similitudes formales, mais, igual que antes, Rangers Paz se fixa en obxectos industriales. Sin embargo, Xosé Suárez está con las redes. Esta fotografía de Rangers Paz, moi importante a red para os dous, podemos ver a textura, a estrutura da rede, pero a Rangers Paz non lle interesa a persona, está de espaldas. O importante é a rede. Sin embargo, Xosé Suárez, a rede é moi importante, de feito, tapa a cara do mariñeiro, pero está o mariñeiro presente, está a cara do mariñeiro. Claro, as chimeneas son outros aspectos importantes para Rangers Paz, esa industria tan poderosa en aquel momento. Aquí, el equivalente para Pepe Suárez non son as chimeneas, son as redes, que, por outro lado, é unha fotografía, como sempre, como en todo ese traballo de Pepe Suárez, de gran beleza formal, pero, ao mesmo tempo, é unha fotografía riquísima no aspecto documental. As redes, antes que eran de liño, eran blancas, entonces non servían para pescar porque os peixes as percibían, entón había que encascalas, que era meterlas con cáscaras de piñeiro, e despois había que poñelas a secar. Entón, todos estes estramaos que había, que aínda en redes ou se queda cerca de Pontedeume, un pouco a estrutura destos artefactos que construían para, que non me acordo ahora como se chaman, que tiñan un nome específico, non? Ben, esta é unha fotografía que foi portada do segundo libro que editamos na colección Álbum de José Suárez, e é unha fotografía, para min, que define moi ben o traballo de mariñeiros de Xosé Suárez. Se vos decatades, esta fotografía é un contraluz, é dicir, o sol está detrás, e está detrás porque se ven as sombras aquí. Pero, sin embargo, a cara non están ennegrecidas completamente. Cando facemos unha foto a contraluz acaban siluetas máis ou menos negras. E aquí non. E se reparades, non sei se se ve moi ben,
Aí, no ollo, hai un punto blanco. Nos ollos hai puntos blancos. Que quere decir isto? Se o sol está detrás, como hai unos puntos blancos. La única explicación es que ou ben hai un flash de recheo ou ben hai un panel que reflita a luz. En este caso concreto, hai un panel que reflita a luz, ¿no? Es una forma de traballar absolutamente cinematográfica. O fotógrafo documental non va cargando con un panel por aí, ¿no? Entonces, en este caso concreto, son fotografías que fixo ou ben para o documental ou ben no momento xusto que estaban rodando o documental. E esa característica cinematográfica non só se ve en cuanto a iluminación e o cuidado das imágenes, no sentido de que el coloca todo, non se escapa nada da súa mão, non está nada colocado ao chou, está todo completamente definido por el. Bueno, son fotografías escenificadas, por lo tanto. Pero cuidado, con la fotografía escenificada, é dicir, é como as películas, ¿no? É dicir, unha película, cuando o actor é bon, non nos enteramos que está actuando. Pero cando o actor é malo, non falamos da historia, decimos que malo este tío, que malo este autor. Na fotografía escenificada pasa algo igual. Cando a fotografía está ben escenificada, é unha fotografía viva, unha fotografía que ten vida, que refleja a vida, pois nosotros non reparamos se está ou non escenificada. Sin embargo, cando unha fotografía está mal escenificada, é unha fotografía falsa, pois entonces sí que reparamos que é escenificada. Hai un artigo dos anos 50 que escribiu para unha emisión radial das que organizaba Luis Seoane en América, que se titula algo así como O neno e as pastoras, ou algo así. Entonces, fai unha crítica frontal a la visión que dan a través de la fotografía os fotógrafos aficionados. Normalmente, fotógrafos que viven no mundo rural e que van a fotografiar que viven no mundo urbano e van fotografiar o mundo rural e os reducen a arquetipos típicos, estereotipados, e entonces a fotografía acaba sendo falsa, ¿no? Sin embargo, estas fotografías son fotografías escenificadas, pero son fotografías vivas. Outra cosa que destaca aquí es que es un contrapicado. Outras características propias da nova visión. Falábamos do picado e do contrapicado. O picado para poñer énfasis sobre algún obxecto e o contrapicado que non é un recurso, digamos, inocuo, é un recurso que leva consigo unha carga, ¿no? E neste caso concreto, al contrapicar, o que fai é magnificar a figura dos mariñeiros. En definitiva, o que está dando é unha visión épica dos mariñeiros. E a mirada, podedes ver que nunca é unha mirada a cámara. Isto tamén é característico do cine. No cine, aínda que hai excepciones, normalmente o actor ou a actriz entra na escena e non mira directamente ao espectador. Novamente, un contrapicado que va a usar constantemente e tampouco é gratuito que haxe aí un hórreo. Se hai un hórreo é porque a alguén interesaba con todo o aspecto simbólico que pode tener un hórreo polo que significaba dentro da economía campesiña daquel momento. La mítica imaxen del, podes ver que volva a ser outro contrapicado do neno. E en todos eles, a mirada non é a cámara, é unha mirada ao infinito. Unha mirada seria, unha mirada que pretende, bueno, non sei, mostrar unha incertidumbre. E en este caso concreto, o Gavián Celta, que é outra imaxen que está con este título posto por él, pois isto xa é un contrapicado brutal, ¿no? E aquí xa aparece unha representación absolutamente épica do traballo de mar. Pode ser a épica da derrota, porque obviamente aquí non hai un triunfo, ni a nivel económico, ni a nivel social, ni a nivel nada, pero sí que pretende magnificar a estos personaxes. Bien, falaba de que la diferencia con el constructivismo alemán non era formal, sino era en cuanto ao uso que se facía desos recursos. Sin embargo, o constructivismo soviético, Rodchenko, por exemplo, é un constructivismo que nos aspectos formales é similar ao alemán, pero aquí
non é gratuito nada. Aquí el o pon ao servicio da revolución. As súas imágenes son un canto do progreso de la Unión Soviética. Bueno, pois, en este caso concreto, non é exactamente a mesma intención a de José Suárez, pero sí que hai ese uso do contrapicado moi similar a que usa Rodchenko. Outras imágenes como estas, bueno, pues tienen unas características que nos poden lembrar a lo que foi o cine neorrealista posterior, ¿no? Bien, aquí hai a pregunta de sempre. Maruja Mayo, Pepe Suárez. Estas imágenes teñen un gran parecido, entonces, bueno, aquí podemos ver un mariñeiro Carredes. En esta outra hai unha gran similitude. A gran pregunta que nós nunca fomos capaces de resolver, por moito que intentáramos, tanto aquí como en Uruguai, é ver se houbo relación entre Maruja Mayo e José Suárez. Seguramente se coñeceron, porque os dous estaban en Bueu no ano 36, no momento que se produce o alzamento fascista, non? Entón, podía conocer as fotos? Pois probablemente non, probablemente sí, non o sabemos. Que señan tan parecidas as fotografías, que aparezca este mariñeiro que son como os da procesión do mar? Sí, pero tamén mariñeiros deste estilo aparecen en Carlos Velo. É dicir, o que en ese momento os dous están traballando, tanto Maruja Mayo como José Suárez, en un mismo espacio. Entón, as persoas que teñen diante, o home capucha, a muller e tal, están mirando os dous igual, pero non solamente que coincidan a nivel xeográfico e a nivel temporal en Bueu, sino que tamén hai outra coincidencia moi grande. Falaba antes da importancia que ten a revista do Occidente para José Suárez. Non falemos xa da importancia que ten a revista do Occidente para Maruja Mayo. É dicir, a revista do Occidente publica durante moito tempo as portadas con dibuxos de Maruja Mayo. A primeira exposición que se fai na sala da revista do Occidente é unha exposición de Maruja Mayo. Maruja Mayo foi unha persona moi valorada, moi potenciada por Ortega y Gasset. Entonces, que pasa? Non solamente coinciden ali, sino que están bebendo das mismas influencias. Por lo tanto, tampouco é raro que produzcan imaxes moi similares. Bien, a hora de contextualizalo, dentro da fotografía galega, tenemos, obviamente, que falar de Casado. Bien, hai moitos fotógrafos que realizan arquivos de fotografía en esos momentos, pero un arquivo é un espacio de acumulación. Entón, como pode ser calquer arquivo. Aí van os investigadores, cando están facendo unha tese de doutoramento, e buscan e establecen relaciones entre os elementos do arquivo. No mundo do arte pasa exactamente igual. Un fotógrafo, se é un autor, tal o que se entende na modernidade como autor, en ese arquivo colle e establece relaciones, colle unas cuantas imágenes e dice, esta é a miña proposta. Eso é o que diferencia ao que é un autor ao que é un fotógrafo que fai simplemente un arquivo. Sin, con isto, menospreciar o gran interés que teñen todo tipo de arquivos. Entón, dentro de toda a fotografía do primeiro tercio hasta a Guerra Civil de Galicia, nós en realidad topamos un autor relevante, que é Casado. Casado, a través de unha serie de imágenes, establece a súa posición sobre Galicia, Estampas de Galicia, que se publica no ano 36. Casado é unha persona que está vinculada ao Seminario de Estudios Galegos e tal e cual, que tiene problemas, e todo este movimento editorial que estaba xurdindo e que era suma interesante, a partir do 36 se va al tacho. Incluso a nivel profesional, pecha el estudio de Vigo, se queda só con Santiago, bueno, Total, Casado, en el prólogo, fala de que este traballo, con os futuros, porque era álbum número 0, lo que pretende es potenciar el turismo en Galicia. Obviamente, esa idea non ten nada que ver con a idea que subyace no traballo de Pepe Suárez. É un traballo, por outro lado, moi interesante, pero moi diferente ao de Pepe Suárez. E aquí hai unha persona que a mí teño que facer un paréntesis para falar dela, que é Ruth Matilda Anderson. Ruth Matilda Anderson tampouco ten que ver con José Suárez, ni tampouco ten que ver con Casado. É dicir, Ruth Matilda Anderson o que fai é un traballo etnográfico, porque ela
estudia la etnografía e fai un libro que é Pontevedra e La Coruña tal, que é unha auténtica joya. É inexplicable que a estas alturas, cando se cumplen 100 anos para el mes que ven, que estuvo ela en Galicia, que se marcha de Galicia, que este libro non se traducira ao galego. É inexplicable. Pero un libro tal cual, unha edición facímil. Bien, claro, porque se publicaron os seus diarios. Sí, bueno, está moi ben, pero, coño, falamos dun pintor sin antes mostrar as súas pinturas. No, primeiro hai que mostrar o que é o libro e despois falemos del, non? Eso por un lado. Bueno, se pode ver aquí el carácter etnográfico das súas fotografías, pero claro, aparte del valor etnográfico, hai algunhas imágenes que trascenden al valor etnográfico, enorme, ¿no? Porque esto, los que conocemos esta zona, los que somos dali, pues subín ao Pindo moitas veces e sei o que era o camiño das peixeiras, que son estas que están refletidas aquí. Entón, isto, dende o punto de vista documental, é fantástico. É dicir, as peixeiras que subían co peixe que tiñan con alpargatas moitas veces, ou con zocos, subir arriba do Pindo por un camiño que era terrible, cargadas co leite, ou volvían co leite, coas cosas do campo, cando subían co peixe. Bueno, dende o punto documental é fantástica, pero que dende o punto de vista estético esta imaxe é fulminante. Entón, creo que hai dúas cosas. Primeiro, hai que reeditar este libro e que non me digan que é moi caro, porque nosotros editamos 44 libros. Bueno, non é cuestión ahora de falar aquí, porque nós, no ano 89, pretendimos facer unha exposición monográfica entre o fotominal de Ruth Matilde Anderson, pero non foi posible, porque en aquel momento la Hispanic Society de Nova York tiña bloqueado los contactos con Galicia. Bueno, non é cuestión de falar ahora de eso, vamos. Despois se desbloquearon gracias á intervención que fixo aí Xosé Luís, tal. Bien, entón, eu creo que aquí habería que facer unha exposición que se achegara a Ruth Matilde Anderson non dende o punto de vista etnográfico, que, por suposto, el libro ya lo deja de manifiesto, sino dende o punto de vista estético. Eso é unha tarea, creo que é o que está presente. Bien, en todos os 40 anos que levamos Xosé Luís e eu estudiando a fotografía histórica galega, non atopamos fotógrafos que conviviran ou que usaran os recursos propios das vanguardias a cargo Pepe Suárez e José María Masó. José María Masó, fixádevos, esta chimenea recórdanos a las de Rodchenko, pero Rodchenko era para falar del poder del pueblo, del poder de los soviets y tal y cual. Aquí José María Masó no pretende eso, es el propietario de esta fábrica, pero sí está usando los mismos recursos que usan el picado, el contrapicado, la fragmentación que usan en la fotografía contemporánea más vanguardista de aquel momento. Bien, este es el catálogo de la exposición que fai Pepe Suárez en París, e fixadevos que presenta unha imagen fragmentada. Non é a imaxe dun can, non é a imaxe dunha persona, é a imaxe dun can, pero, como sempre, o home alao, non? Bueno, é dicir, se ten que exiliar, acaba mariñeiros fora, bueno, todas estas historias que non me vou a centrar neso porque non hai tempo. En cuanto se exilia, en América vai seguir facendo cine, pois a mellor algunha destas cosas se pode falar despois no coloquio. En La Pampa, por exemplo, volvemos a ver o interés polos obxectos, sempre vinculados ao home, e podemos ver como fotografía a los gauchos, como fotografía para os mariñeiros, contrapicado, mirada al infinito, mirada á incertidume, ou en Punta Arenas. É un traballo menos conocido, pero é un traballo que vai na línea de mariñeiros e que é tamén sumamente interesante. Esta é unha toma, cando vemos esta toma, todos estamos pensando no cine, ou polo menos eu. Bien, a paisaxe non aparece en moitas das súas imágenes, pero na Patagonia prodúcelle unha profunda impresión a configuración dos árboles. E máis, el di, o home percurre a naturaleza establecendo unha relación de confidencia. Son unhas fotografías, eu creo que bastante dramáticas, e que eu penso que poden tener algo que ver tamén coa súa situación personal de tener que marchar al exilio. Esta outra imaxe, en donde escribe por detrás, Seoane, non me dirás que en los dominios del Polo Sur non hai brotes de arte novo.
Isto que quere decir? Que él e Seoane pues, falaban alrededor do arte, é dicir, que había unha preocupación pola situación da arte en ese momento, non? Bueno, Seoane ten escrito cousas sobre él e tenlle publicado moitas fotografías en Galicia Migrante, non? La relación Seoane-Suárez creo que é unha relación moi interesante, pero claro, que como toda a vida de Suárez é bastante problemática no sentido de que hai enormes lagoas dentro do que foi a súa vida, non? Bueno, en este caso concreto é un proxecto que fai nos anos 40, no ano 42. Entonces aquí ya non tenemos el constructivismo soviético, ni tenemos a nova visión. Aquí lo que tenemos son imágenes que nos recordan a fotografía romántica de Ansel Adams, ¿no? Ese culto a la naturaleza, al paisaje. Él era un gran aficionado ao esquí. Volven a aparecer os obxectos ao lado desas vistas de paisaxes, e esta é unha fotografía dedicada por Milalé, un esquiador moi conocido, ganador de moitos premios e todas estas historias, dedicada, porque era amigo del, e fixadevos como compón el trítico, é dicir, había sempre un interés estético moi grande, aparte de lo que pode significar a nivel personal que che dedique a len, que che dedique el un retrato, ¿no? Bien, entonces, claro, tuvo una relación muy rica, una relación con todos los intelectuales, ¿no? Es decir, con Unamuno, por ejemplo, pues antes de marchar a América, o el propio Bergamín, que o veremos despois tamén, pero hai outros que despois conoce en América. Colmeiro, na propio viaxe ao exilio, ou o caso concreto de Casona, o de Pérez Ayala, o de Rafael Alberti, e fixadevos que ningún deles mira a cámara. Todos miran para infinito. Todos teñen unha mirada que, mirada, por exemplo, a de Alberti, que non é unha gran fotografía comparada con as demás, que sí o son, estas tres de arriba ou esta. Ten unha mirada ao infinito que pode lembrarnos as miradas dos mariñeiros ou dos traballadores. Pero cando se fotografía, a sí mesmo volve a ver a mirada. É unha mirada cargada de esteticismo, de como intentando prever o que pode pasar e non abarcalo, non? En definitiva, esta non é a mirada de Bergamín, non é a mirada de Unamuno, non é a mirada do mariñeiro, non é a mirada do gaucho, é a mirada de Pepe Suárez, que reflite en todas as persoas que fotografía. En este caso concreto, no caso anterior, son intelectuales reconocidos e tal e cual. E aquí non usa el contrapicado. Por qué? Porque non é necesario magnificarlos. Se a propia asociación magnifica, xa fala quen é Unamuno, xa sabemos quen é Ayala, quen é Casona, quen é Alberti. Sin embargo, os mariñeiros e os traballadores da América Latina sí que é interesante magnificarlos porque a sociedade nos reconoce como importantes. Bien, é necesaria tamén a comparación, a hora de contextualizarlo, con outro grande da fotografía galega. Diría eu, con outra persona tan importante como él dentro da fotografía galega, que é Virxilio Viéitez. Son dúas formas de fotografiar totalmente distintas, pero as dúas fantásticas. Observade que hai certa similitude, non? La importancia do can, como se colocan, tal e cual. Pero hai tamén unha diferencia moi grande. Bergamín, como sempre, non mira para a cámara. Este home que non sei como se chama, sí mira a cámara. Esta rapaza sí mira a cámara. Na fotografía de Virxilio Viéitez sempre miran a cámara. Isto é o que se denomina en fotografía estilo documental, non? É a fotografía que parte da fotografía de identificación. Entón, mentras que na fotografía escenificada propia do cine, como decíamos, nunca vai a mirar a cámara, en esta outra fotografía, sí. E prodúcese unha confrontación psicológica. É dicir, cando nos miramos a esta persona, un magnífico retrato tamén, esa persona nos devolve a mirada, como se nos estivera mirando ela a nos.
Esta confrontación non existe. Sin embargo, en esta fotografía de Virgilio, por ejemplo, como en toda a fotografía popular, pensamos que non hai escenificación. Hai unha escenificación tamén moi grande, con menos elementos, si se quer, con unha finalidade distinta, pero hai escenificación. Cando Virgilio saca estas macetas á carretera, pois non me digades se non hai escenificación. E Virgilio aquí contempla como teñen que colocar as maos. Por qué? Porque esta era unha foto que fai ao día seguinte de casarse. Entón está a sogra, a muller e a cuñada. É dicir, e que estas maos que significan? A unión na familia. Cuidado, é dicir, é moi intuitivo, non tiene detrás unha reflexión intelectual como ten Pepe Suárez, pero lo que sí ten é un dominio da escena e un dominio sobre todos os elementos, as pernas. Virgilio non te consentía que puxeras as pernas como tú querías, Eu recordo, a ver, Virgilio, que te fan unha foto, taca, movía as pernas e ponía así. E dicía, pero Virgilio, por que mueves as pernas? Porque así é como hai que salir. É dicir, que el controlaba absolutamente todo. E tamén o que os distingue é que Xosé Suárez fotografiaba para dar unha visión que el tiña ao redor do que estaba fotografando. Virgilio, en cuanto lle preguntábamos nós, que te gusta máis, esta foto ou esta foto? Dicía, é mi igual, polas dúas me pagaron o mesmo. Entón, claro, aí estamos ante un autor e estamos ante unha persona que xenera un arquivo. Un arquivo fantástico, por suposto, que non todos os arquivos son iguales. Bien, despois, dentro do exilio, fai unha viaxe, unha estancia de 2 anos en Xapón. Aquí as imaxes son diferentes xa. Aquí as imaxes son construídas, pero non escenificadas. Bueno, supoñemos, obviamente, porque tampouco estábamos ali, ni tampouco podemos falar con el se estaba escenificado ou non. Pero mirando as imaxes, pois vemos que hai moita similitude con o que en aquel momento se está facendo. O cine xa non ten como referencia o cine soviético. A fotografía xa non ten como referente, ou xa non están, as vanguardias históricas, Nova Visión, Nova Objetividade, nada disso. É dicir, a sociedade é totalmente diferente. Nos anos 30, anos 20, é unha sociedade que cuestiona el orden político, el orden social, el orden cultural e, por suposto, cuestiona radicalmente o que é a arte. En cambio, nos anos 50 é unha sociedade absolutamente conservadora. É a volta á pintura, el expresionismo abstracto en América. Bien, entón, en fotografía, que sucede? En fotografía é la época dorada das revistas ilustradas. A Esencia Magnum, que se forma no ano 48, e fotógrafos como Cartier-Bresson. Digamos que Cartier-Bresson é o fotógrafo máis influente de toda esa etapa e que terá unha influencia posterior hasta os nosos días. La fotografía de Cartier-Bresson caracterízase polo instante decisivo. O fotógrafo ten que escoller aquel momento en que se dá unha coyuntura entre o tempo e a xeometría que lle dé valor ou significación ao feito que estás a fotografar. Entón, neste caso concreto, non é casualidade que estas dúas señoras pasan por debaixo das cariátides, como tampouco é casualidade que pase este xaponés por aquí debaixo. Son fotografías construídas, igual, non escenificadas, construídas no sentido de que a mellor é casualidade, pero probablemente non é casualidade, sino que o fotógrafo construíu mentalmente a imaxen e está esperando a que pase a persona adecuada para que lle configure esa imaxen. E entonces se ve esa influencia. Como podes ver, isto xa non ten nada que ver con a forma de traballar que tiña nos anos 30. Sin embargo, sí que habendo unha cosa en común, o interés polo home e pola súa pegada. Claro, estas fotografías se ve que xa non son escenificadas, Bueno, estou indo moi a prisa, cada cosa destas daría para profundizar, cada serie, dar unha conferencia, Volvamos a La Mancha, é dicir, él cuando ven, vamos a ver, él era un enamorado del Quijote, El yermo de Mambrino era su librería, Mambrino era o seu can, e cando ven aquí, obviamente, quere ir a fotografiar a Mancha, e vai a fotografiar a Mancha. Eu se teño que escoller dúas reportaxes de Pepe Suárez, collería primeiro os mariñeiros, sin lugar a dudas, e despois a Mancha. Me interesa moitísimo máis a Mancha que Japón. Por qué? Bueno,
eu creo que o sentimento, por moito que admira a cultura japonesa e todos na serie de valores que escribe, se conservan algunas reflexiones sobre eso, pero claro, La Mancha le pega moito máis forte, porque claro, es esa presencia, ir a buscar o Quijote. El vai buscar o Quijote, o di. E di, o único que atopei foi Sancho Panzas, non? Entón, claro, fixádevos que el volve a Galicia en unha Galicia represiva, non é o ano los tiros e os fusilamientos do ano 36, pero seguimos aínda no franquismo moi represivo. E el viene de Argentina, en donde, bueno, pues a sociedade era diferente e estaba en contacto con todos os intelectuales, ¿no? Entón, ven aquí, a ver, se supón que isto cambiou. Y en realidad, si nos podemos ver las fotografías de los años 60, de principio de los años 60, do Estado español, do campo, e las comparamos con os anos 30, non hai moita diferencia. Esos 30 anos varía moitísimo menos que o que varía pois, do 60 ao 90. ¿No? Entón, claro, ele se volve a topar, pois, en definitiva, a mesma Castela, que non sufriu cambios, non sufriu progreso. Este texto que aí proxecto de Blanco Amor, creo que define moi ben. Blanco Amor era, aparte de un gran escritor, era fotógrafo tamén, unha persona con moita sensibilidade sobre a fotografía e que valorou sempre moito e escribiu sobre a propia fotografía José Suárez. E a descripción que fai aquí da potencia dos blancos e da potencia dos negros, ese dramatismo que aparece refletido, que en definitiva é reflejar o dramatismo de la sociedade española, tal como veía él, ¿no? Reforzado polo uso de filtros para que estas nubes teñan unha presencia pues, máis grande dentro dela. Estas fotografías pues, creo que son fantásticas. La figura de negro aí perdida. Hai outras fotografías que podemos definir como máis costumistas. Estas fotografías, obviamente, para mí non teñen a potencia que teñen as anteriores, describen como é a vida, tal, sí, pero bueno, é unha visión pues, máis costumista, máis normal. E aquí volvemos a ver un campesino da Mancha. Volvemos a ver outra vez a mesma mirada ao infinito que había en todas as súas imaxes e que sigue habendo. Isto é en Evisa, é dicir, o Mediterráneo, e volve a estar outra vez a presencia dos blancos, as figuras negras. Bueno, hoxe cando vemos as imágenes del Burka de Afganistán e tal e cual, isto nos remite a eso. É dicir, era unha sociedade terrible. Volvemos outra vez el instante decisivo, a figura claramente colocada aí dentro de los arcos, ¿no? O esta outra figura, las sombras, las cruces. Bueno, podemos decir, la emanación de referente que decía Roland Barthes, que salió así porque le gustaba, porque era bonita, no creo. Este última reportaxe que fai el en Inglaterra. Obviamente, tampouco é fotografía construída. Claro, a sociedade inglesa non ten nada que ver con a nosa sociedade, non? É dicir, a clase alta. En esta actitud, aquí sería impensable, non? Bien, pois hai un fotógrafo, Tony Ray Jones, que fotografía esas escenas, un fotógrafo fundamental, porque é un fotógrafo dos anos 60 que morre de leucemia moi novo, por desgracia, pero que va a ter unha influencia no documentalismo fotográfico posterior, como o caso concreto de Martin Parr, que lo reconoce explícitamente, que ese é o seu referente. É dicir, bueno, pues resulta que este home estaba dando unha visión da sociedade inglesa totalmente diferente do que se fixera hasta ese momento. Bueno, é curioso que estas fotografías de José Suárez lembren tamén a Tony Ray Jones. Outra interrogante, conocía a fotografía de Tony Ray Jones. El viaxou a Inglaterra varias veces e bueno, pues podría conocerlas, non lo sabemos, ni lo saberemos nunca, seguramente. Cando volve, Xosé Luís insiste moito que volve no ano 59 para ver a súa nai, porque o pai morrera cando ele estaba en el exilio, e entón, bueno, pues el que conoce máis toda a familia e tal, pues decía que quería ver a súa nai antes de que morrera, ¿no? E de feito, bueno, pues hai as fotografías de los diferentes irmãos con toda a familia, ¿no? Unha puesta en valor na familia. Bien, de acuerdo, pero ao mesmo tempo
Núñez Búa escribe, citando a Rilke, un pode sentirse cidadán de varias patrias, pero un non é máis que do país da súa infancia. Cando a súa hipocondría, refírese a Pepe Suárez, que era hipocondríaco, agudizouse, foi agardar a morte a Galiza. Bueno, volve a lugares do mar, neste caso concreto a Guardia, e o que falaba antes, fixadvos este pantalón, estamos falando dos anos 60, están vestidos exactamente igual que nos anos 30. As redes son as mesmas, é dicir, o cambio que hai en esos 30 anos no mundo do mar é pequeno. E hai fotografías como esta, que esta sí que nos suxiren claramente as fotografías dos anos 30, da nova actividade. E máis, ao principio nos confundimos e pensamos que era dos anos 30. E hubo unha publicación en donde saliu confundida e despois nos corrixían a nós. Oye, que vos confundíxedes e publicades esta fotografía como dos anos 60 e é dos 30. Non, non, cando nos confundimos foi a vez anterior. Bien, antes decía que non creía que esa fotografía de las sombras y las cruces fuera una casualidad, fuera una emanación de referente, ¿no? ¿Por qué? Porque fixadvos o que fotografía aquí en Compostela, la sombrería esa tan bonita que hai aí, pero que hai gorros de militares e de cregos. E por si eso non estaba claro, el di textualmente que esta fotografía é a representación do franquismo, as cadenas e os cregos, o nacionalcatolicismo. E para rematar, un texto extraído dunha carta que publica a Carlos Casares no ano 71. Un arquivo fotográfico case sempre está chamado a desaparecer. Só pode salvarse incorporándose a un centro de cultura. Ni que fora profético isto. E o meu arquivo fotográfico, que o meu arquivo fotográfico sirva algún día para iniciar a fototeca que ten que xurdir. Ben, hai unos días o Parlamento galego, a proposta do BNG, acaba de aprobar por unanimidade, a creación do Centro Galego de Fotografía. E máis, aprobou eso e aprobou tamén que tiña que iniciarse a creación do centro nesta legislatura. O falar non ten calcelas e o legislar tampouco. Agora, creo que é responsabilidade da sociedade civil e, por suposto, das institucións galegas exixir que esas palabras se cumplan. Eu creo que aí ten o seu papel tamén a Real Academia Galega, por suposto, o Consello de Cultura Galega, en demandar que se cumpla eso. Por qué? Porque en Galicia hai un patrimonio fotográfico importantísimo, pero non é chauvinismo. Se nós analizamos a fotografía popular galega, é moito máis rica que a fotografía popular do resto do Estado español. Por qué? Porque a historia e a distribución da población é diferente. O espallamento da población en Galicia facía que houbera fotógrafos en aldeas, que houbera fotógrafos en pequenos povos, mentras en outros lugares que a población está máis concentradas, pois non aparece este tipo de fotógrafos populares. E logo outra cosa, a emigración. A emigración dota de medios a la fotografía. Por qué? Porque se facía con dinero que mandaban de alá. Pero tamén adopta de sentido, lo cual es moi importante, non só a cosa económica. Se fotografían para mandar a América. E ao mesmo tempo, cando ven un emigrante que ven con diñeiro, el quere fotografiarse ali co reloj de cadenas e co traxe, coa corbata e con toda esta historia. Entón, isto, para min, son dos aspectos que nos diferencian do resto das fotografías do Estado español. É dicir, independientemente deso, despois, bueno, pois hai tamén outro tipo de fotografías de estudio das cidades, dos diferentes tal, que é moi importante preservar. É dicir, no ano 84, cando Xosé Luis e eu empezamos coa fotominal, nos topamos con un panorama que se estaban destruindo e nos contaban, aquí lo que tiñamos, pero eso se destruiu, se tirou, ¿no? A partir de aí se empezou a poñer en valor
la fotografía histórica y, bueno, hoxe en día creo que non se tira, pero claro, en que condiciones está o mismo arquivo de José Suárez que o ten Xosé Luis, pero dice, claro, pero isto non debe de estar na mí. Bueno, falará máis el desto, non? Entón, la necesidad de que haxe un centro. E claro, aquí hai que diferenciar entre centro e arquivo. O arquivo é sumamente importante e un centro de fotografía ten que ter un arquivo, pero non se pode conformar con ser un arquivo, porque claro, las fotografías físicas tamén hai que conservalas, tiene que haber un sitio en donde estén, pero non se trata de facer un almacén, un museo máis, non, eso está obsoleto. Lo que hai que facer é un centro dinámico, un centro que conserve nas condiciones adecuadas, pero además de conservar, que o poña a servicio dos investigadores e que o difunda. ¿No? E iso, bueno, pues, non sei, a lo mejor seguramente falaremos deso. Sí, logo falaremos. Gracias, que nos estamos pasando un pouco de tempo e quero aclarar que vamos a deixar as preguntas todas para o final, porque temos media hora ao final, temos que acabar ás 8 puntualmente e agora vamos a facer un descanso de 10 minutos antes de volver a comezar e como xa Sendón comezou non me deu tempo a presentalo e non me deu tempo a decir que ele é fotógrafo, tamén é comisario, pero tamén, como notaríades, foi moitos anos profesor de fotografía na Facultade de Belas Artes. É licenciado en Matemáticas e doutor en Belas Artes. Entón, notaríades que está feito a analizar as fotografías e dar clase. Foi profesor meu tamén cando eu estudaba Belas Artes. Entón, simplemente aclarar que vamos a deixar o debate e as preguntas para o final de todo. Vale, pois facemos un descanso breve de 10 minutos e continuamos.
Ben, comezamos. Continuamos coa xornada. Esta segunda sesión é unha conversa sobre as exposicións de José Suárez. Acompáñame Xosé Luis Suárez Canal, que xunto con Manuel Sendón son os maiores especialistas na obra de Suárez, ademais de estar implicado directamente no legado de Suárez por relación familiar estreitísima. Moi brevemente indicar que Xosé Luis é creador con Sendón do Centro de Estudos Fotográficos da Foto Bienal de Vigo aos 80, no 84, creo que partiu exactamente. Ese proxecto extraordinario e que tivo unha enorme repercusión para o asentamento da fotografía en Galicia e para a súa proxección internacional. Sería tamén o tema para unha xornada, ese proxecto histórico da Foto Bienal, non? Xosé Luis é o principal coñecedor da obra de José Suárez, xunto con Sendón, como decía, traballaron na recuperación da súa figura. A conversa imos centrala en dous aspectos, se parece oportuno a ela, ainda que de maneira aberta, en dous aspectos que coinciden con algunhas das cuestións que están na propia idea da xornada, non? Fotografía, arquivos e legados. Unha que me parece que eu lle comentaba con anterioridade a Xosé Luis, que me parecía moi interesante, que é explicar como foi o proceso de recuperación o posterior á propia vida de Suárez, de recuperación da súa figura e tamén das publicacións que foron dando e exposicións que foron dando lugar á recuperación da obra e da memoria de Suárez, non? E, por outro lado, tamén outro aspecto que me parece interesante e que está tamén na idea da xornada, que é o tema do arquivo e legado, non? Unidos os dous aspectos, que no caso concreto de Suárez, non? Que el como principal, digamos que albacea, en certo sentido, non sei se legalmente ou non, pero como principal persoa vinculada á familia, e que ademais ten o arquivo de Suárez, pois creo que é a persoa máis indicada para poder tocar estas cuestións na conversa. A primeira que lle suxería que podíamos comezar por aí sería a idea de esta cuestión de como foi a recuperación inicial despois da morte de Suárez, de José Suárez, da súa figura e dos primeiros proxectos tanto editoriais como expositivos coa obra dele a partir dos anos 80, se non me lembro mal. Que foi así, non, Xosé Luis? Bueno, boas tardes a todos. Sí, foi así, pero eu pararíame antes un momento en como se recupera o arquivo fotográfico. É dicir, qual é o punto de partida desa recuperación que en 1974. Cando morre José Suárez, e cando a familia se atopa pois con un arquivo donde hai negativos, donde hai unha serie de obxectos, donde hai unha serie de positivos, de copias positivadas por él, fundamentalmente os últimos mariñeiros, o Xapón, todo o Xapón e todo da Mancha, e iso todo atópase un pouco disperso porque hai placas fotográficas e negativos fotográficas que o seu irmão levara a Venezuela no exilio, tamén que sai despois do meu tío Pepe, sale Manolo para Venezuela con esas placas, e esas placas atópanse dispersas, hoxe en día están recuperadas e hoxe en día forman parte do arquivo. Este arquivo coincide en que a familia, os irmãos, querían ver que posibilidad había de vender ese arquivo en Madrid. Digo casualidade que eu nesa época estaba en Madrid pasando unhas oposicións a cátedras de francés e eu viña de Francia, de estar ali unha estancia onde eu coñecera a fondo, pois fundamentalmente me interesaba moitísimo a fotografía. Eu, cando tuve a noticia de que iban a intentar vender ese arquivo, pois intentei paralizarlo como así foi. O sea, eso paralizouse e a partir de aí empeza outra historia, digamos, relacionada xa directamente comigo,
do arquivo fotográfico de José Suárez. Esa é, globalmente, a historia. Claro, é un arquivo que está disperso por as vicisitudes da vida, as viaxes, etc., que fai que, evidentemente, se perdan negativos. Ou xa hai negativos que están perdidos, que conservamos as imaxes porque están publicadas, pero a maioría deles consérvanse nun estado, digamos, relativamente bon. Pero claro, é unha conservación que eu non estou de acordo con ela porque están na miña casa. En nunha casa, un arquivo con negativos, con placas de vidro, con copias de positivadas, aparte de ocupar sitio, non é o sitio indicado por cuestión de temperatura e todo eso para estar, non? De aí que se reivindique hoxe en día ese, digamos, centro para poder crear un centro donde poda ir, que era unha idea tamén de Pepe Suárez, donde poda ir ese arquivo fotográfico, non? E ese centro ou esa posibilidade como está, en que estado está Bueno, actualmente? eso está, contaba antes a Silvia, está en conversas que vais a facer un pequeno museo en Allariz, nun local onde estaba o Museo de Arte Sacro, polo tanto que está acondicionado perfectamente, só hai que pintar, facer unha serie de reparacións de tipo de saneamento, de tipo humedade, etc., pero o estuvemos visitando o outro día outra vez Manuel Lleu e aí hai unhas posibilidades moi grandes de crear un pequeno museo moi pequeno. Está todo estructurado porque incluso o que van aí nas paredes, o que vai ir en vitrina, hai cantidad de obxetos que eu fun recuperando ao longo do ano 74, pois a través de mercar libros, entrar en coleccións antiguas, de buscar revistas donde publicou el, etc., e todo eso iría en vitrina, pero o único problema que hai é que estamos a ver como se resolve que a alcaldesa de Allariz, pois é como se abre ese museo, como se pecha, que día se abre, etc., para que eso é un gasto importante fundamentalmente para un concello pequeno. Esa é a situación, pero eu coido que no segundo semestre deste ano eso vai a cobrar vida. Decías que polo tanto, o primeiro paso de recuperación foi a mediados dos 70 aproximadamente. No 74, bueno, 74. a recuperación física. Física. No 74. Despois, anos máis tarde, volveron as placas de Venezuela de vidro e foronse recuperando todo eso, non? Eu o que... Claro, isto viñan unhas condicións relativamente lamentables porque, claro, nas viaxes, pois, os negativos veñen daquela forma, moitos descatalogados, moitos desubicados tamén de sitio, e o que fixen foi unha catalogación, digamos, seguindo a clasificación de negativos que tiña, etc., fixen un positivado de contactos de todos os negativos, que máis ou menos é un arquivo que non é moi extenso, pero ten uns 12.000 negativos en diferentes formatos, etc., saneei todo eso en caixas adecuadas para ter unhas condicións mínimas de conservación, pero o que non se ten, evidentemente, é o que decía antes, o espacio para ter un control de temperatura, de humidade e todo eso, non? Entonces o arquivo está, digamos, que está saneado, pero compre aínda un estudio moito máis profundo, porque claro, o estudio que fixen eu e que fixemos Manuel e eu, cas exposicións e cos libros que publicamos, pois é un estudio, digamos, nos que escollemos os negativos e as fotos que a non nos interesa, que non nos parecía que podían ser máis interesantes, non? O que pasa que agora, con este rebumbio que surdiu este ano coa nominación da Real Academia das Ciencias Galegas,
empezamos a descubrir proxectos novos que el tiña. Por exemplo, hai unha viaxe que queremos desenvolver de un diario de viaxe que il fai a través de notas e de fotos que il numera e que son moi interesantes. Non son grandes fotos, pero son interesantes. E vamos descubrindo cousas así que evidentemente eso ainda está por explorar e que necesita unha dedicación moito máis exhaustiva que eu lle estou dando, claro. O análise do arquivo podería ser o punto de partida, por exemplo, para teses de doutoramento ou traballos de outro tipo Sí, para fondar na figura sí, por de... suposto, eso está claro. Eu creo que unha vez que isto estivera nun sitio público debidamente conservado, catalogado e todo eso, posiblemente dir a pé para iniciar tese de doutoramento ou para libros ou para outras investigacións que leven máis lonxe, porque o que é interesante é que nós, ao longo do 74, non é que eu recibira toda a información dese arquivo, senón que, como decía antes, eu fun pouco a pouco descubrindo cousas, investigando, atopando cousas, preguntas como, bueno, ele estuvo no exilio, coñecería Castelao. Bueno, é algo que evidentemente hoxe eu, xa fai algún tempo, descubrí que sí coñecía Castelao. Entón son pequenas cousas así que se van hilvanando pouco a pouco e vamos enchendo unha serie de lagoas que son enormes, pero que podemos ir pouco a pouco enchendo para poder completar toda esa riqueza que pode ser a vida de José Suárez, que aínda falta moitísimo por investigar, evidentemente, non só a nivel de tese de doutoramento, sino tamén a través de publicacións de libros con outras orientacións, claro. Sí, o primeiro libro que publicastes foi no ano... No 81, 81, non? é un libro que se chama Galicia, Terra, Mar e Xentes, En Xerais, non? en Edicións Xerais, bueno, que é un libro que hoxe en día, se temos que facer o mesmo libro, se faría de outro xeito, pero que cumpliu unha función que que permitiu descubrir un pouco a figura de José Suárez, pero é un libro que evidentemente hoxe en día tería outra... Porque o que pretendía nese libro era facer un percorrido por todo Galicia e non insistía moitísimo en certas fotos que podían estar presentes desde o punto de vista estético, da estética fotográfica, e que non están, porque o que pretendía era facer un percorrido por todo Galicia e hai fotos que, bueno, que hoxe en día, pois, non estarían, non? Ese é o primeiro libro en 1981. Que, por certo, levou un accesio así o Día das Letras Galegas, o Premio das Letras Galegas. Premio da Crítica Galega. Da Crítica Galega houbo, sí, unha especie de recoñecemento a ese libro. Ben, ti falas de recuperar o arquivo vinculado a un proxecto concreto na vila natal dele, en Allariz, pero podería ter unha proxección ese arquivo, porque parece moi vinculado a un proxecto local que teña que ver con ese espazo, pero podería ter algún tipo de colaboración que implicase, por exemplo, que tivese un equipo que non simplemente fose cuestión de abrir ese espazo, sino de que ese arquivo tivese un sentido de cuidado especial, non simplemente expositivo. Porque a mellor iso implicaría aspectos distintos, non? No, vamos a ver, o proxecto do Museo de Allariz é un proxecto pequeno. Pequeno. É un proxecto, digamos, mínimo. O proxecto importante, digamos, do arquivo está, digamos, nos negativos e nos positivos que existen hoxe en día. Iso é exactamente, o gran traballo que hai que facer de positivar todos os negativos, darlle un sentido, catalogalos, aínda que moitos deles están dispersos e sin catalogación algún, etcétera, etcétera, pero ese é o
o da Allariz é unha pequena gota de auga que, digamos, que surde esa idea de que queda baleiro Un un espazo... sitio onde estaba o Museo de Arte Sacro Mm. e que me propoñen de crear ali un museo. E eu acedo, efectivamente, porque pero sería unha pequena mostra do que ten que ser o gran legado, digamos, que podía ser, que eu creo que tiña que estar respaldado por institucións como il pretendía José Suárez en vida, non? Sí, a Moito frase máis que grande. aparecía no relatorio de Sendón, que el mesmo falaba desa cuestión. Exactamente, il decía que il o que pretendía era donar toda a súa obra para que se creara en Galicia unha fototeca, centro cultural, etc. etc. De feito, o Reina Sofía, que está ahora a mercar fotografías galegas e tal cual, puxose en contacto comigo para ceder fotografías vintage para a colección do Reina Sofía. Extrañáronse moitísimo, incluso a directora tamén do Centro Nacional de Fotografía, de que eu dixera, non, primeiro hai que esgotar a idea de él, que era de crealo aquí en Galicia e que o seu arquivo non salira de Galicia. Pero dentro de, por eso, de unha institución que se faga cargo deso e que sexa digamos, unha recuperación do arquivo viva. É dicir, que non sexa, bueno, recuperamos isto para almacenalo aí. Non, para proxectalo na sociedade, para que teña unha actividade Sí, unha cultural. actividade que se fagan proxectos fotográficos a partir desas cousas, en fin, que sea un elemento vivo dentro de o que pode ser un centro cultural ou un museo ou dentro dunha gran casa, digamos, que albergue o gran patrimonio, como decía Manuel, da fotografía galega, non? O sea, É que moi podería importante. servir como un dos piares para un proxecto dun gran centro nacional, non? Galego. Bueno, isto está plantexado tamén a nivel de xunta, Sí. Eu xa falei co Fallanos, co conselleiro, pero claro, o que me deixan entender máis ou menos é que, bueno, ti trae eso e o metemos aí no arquivo e eu dixe, non, eso non. Claro. Claro, para eso non estamos. Porque evidentemente, claro, a idea de que necesitas un proxecto que lle dea sentido, non? Claro, que A lle unha dese... doazón, vamos. Sí, o que queira, e o que quería él, vamos, é dicir, que sea algo vivo, que sexa... Il decía tamén que il se prestaba a donar todo eso e a formar a xente fotográficamente para que dirixira ese arquivo e para que surdiran ideas a partir dese arquivo, non? No, iso que comentas é moi interesante porque nos dá un perfil que completa moi ben o que comentaba Sendón no seu relatorio, non? A idea do perfil do propio creador, do fotógrafo, con un perfil moi intelectual e moi reflexivo, non? Esa idea de formar, a idea de ese aspecto da personalidade del, que ese detalle indica o tipo de fotógrafo que Que il era unha persona, bueno, autodidacta, minucioso, estudiaba todos os prospectos das cámaras que tiña, facía os seus reveladores, o sea, todo o proceso o controlaba il perfectamente. E iso vese, ademais, nos negativos, a gran, digamos, precisión técnica que utilizaba a hora de facer as fotografías, porque non hai moitos negativos de gaviota, hai un negativo de gaviota, hai un negativo da procesión do mar. É dicir, o mismo atopamos en Virxilio, pero en Virxilio atopábalo porque costaba cuartos, non? Hoxe en día que a fotografía digital, pois, tírase e non hai ningún problema. Antes costaba cuartos, pero o de José Suárez, por os prospectos que eu teño, as notas que teño, etc., etc., eran, digamos, encamiñados ao que podía ser, con esa precisión técnica, o que podía ser, digamos, un negativo perfecto, vamos. O sea, que un rigor absoluto, non? Todo eso, sí, o sea, que eu saco a conclusión esa, non?
Il facía todo cunha precisión. E, de feito, bueno, os comentarios que hai na familia e todo eso é que era así, O sea, como persoa e co arquivo que tiña, que o levou hasta o final de todo, pois era moi preciso e moi, digamos, eh, eh, moi concreto, é dicir, que facía as cousas sempre con un sentido, digamos, de onde quería ir hasta o final con esa idea que el tiña. E no momento do falecemento dele, o arquivo estaba... Bueno, en que estado estaba? Como estaba conservado? Bueno, ese arquivo estaba nunha maleta que eu conservo aínda. O que pasa que hoxe eu cambiei todo eso porque nunha maleta que non reunía as condicións. Era como a maleta de capa que apareceu por aí. Isto era un negativo onde estaba todo misturado, negativos que estaban naqueles sobres que se abrían e aparecían todos os negativos ali. Bueno, eu saneei todo eso, metí os negativos dentro de álbumes catalogados, co nome que viña en cada cartucho daqueles. Moitos dos nomes, evidentemente, viñan trabucados e, desgraciadamente, hoxe en día pois hai negativos que estaban mal colocados naquele momento. Pero todo eso saneouse, efectivamente, en eu. Pero viña todo misturado. As fotos do Xapón, antes de vir en 1957, il fai unha gran exposición en Montevideo sobre o Xapón e sobre e despois en Argentina tamén, e todos eses positivos veñen para aquí, para Galicia. E despois os positivos que fai aquí en Galicia na última exposición que fai na Sala de Arte en Vigo e no Museo Arqueolóxico de Ourense, positivos que, por certo, revela nunha tenda de Vigo que se chamaba Fotum, que estaba por ali. Bueno, todo eso estaba dentro desa caixa, con obxectos, con a última cámara Mamilla Flex que tiña unha 6x6, cunha cámara Canon, con material que tiña que despois, por cuestións de tipo económico, tuvo que ir desfacéndose delas e hoxe en día, bueno, pois están un pouco dispersas, ainda existen, pero están dispersas. Eu, ainda dentro do arquivo del, pois hai, digamos, obxectivos de algún obxectivo, carretes de cargar negativos, cubetas, todo eso estaba misturado en unha maleta ali en condicións evidentemente non recomendables, pero dentro do que cabe en bastante boa conservación. Unha curiosidade respecto das exposicións que el fixo en vida, houve unha modificación, coñecedes o tipo de exposicións que fixo con contidos respecto como foi modificando as series completas, por exemplo, as dúas últimas exposicións, a de Vigo, que é a mesma, a de Vigo e a de Ourense, a de Mariñeiros, era unha exposición homoxénea coa obra Mariñeiros, non? Desde o inicio da súa trayectoria como artista e como as exposicións coñécese que tipo de exposicións de fotografía fixo, que tipo de fotografías levou desde as primeiras dos anos 30, era moi miscelánea ou eran máis homoxéneas? No, vamos a ver. Como foi o proceso? As primeiras exposicións que fai, bueno, a primeira é o Círculo de Belas Artes en Madrid. En Madrid no 35, e desa non hai, digamos, nin catálogo, nin prospecto que nos indiquen que clase de fotografías eran. O que sí temos son fotos da exposición e aí aparecen unha serie de fotos que eu podo clasificar e encuadrar dentro do que ele estaba a facer nese momento, que era unha fotografía con un sentido etnográfico, pero tamén unha fotografía que tiña moito que ver pois con Salamanca, cos paseos que facía el, co mundo da neve, etcétera, etcétera, non? Pero despois xa a que fai ca de Colmeiro en 1937 tampouco hai constancia do que presenta, pero imagínome que son as fotografías etnográficas que il fai, e xa
empezan a aparecer aí as fotos de mariñeiros. As fotos de mariñeiros que algunhas fotos de mariñeiros, non todas, porque as de mariñeiros as vais facer no 36, e tanto a exposición de Belas Artes como a exposición de París no Office Nacional de Turismo, aí son fundamentalmente as etnográficas. Son exposicións moi amplias. Por exemplo, a de París ten unhas 156 fotografías. Mistura moitísimas cousas. O que non se olvida sempre de meter é o retrato do Unamuno e as pasariñas do Unamuno. Eso vai coa etnografía, vai con mariñeiros, etc. E donde presenta por primeira vez a de mariñeiros é no 47, a que fai fotografías de España na Argentina, donde aparece tamén, é unha exposición máis reducida dunhas 50 fotos, pero donde aparece tamén, fundamentalmente son mariñeiros, aí aparece por primeira vez o Gavián Celta, aparece Procesión do Mar, aparece Ramonciño, aparecen fotos que hoxe temos localizadas no arquivo, pero tamén aparece sempre que os mariñeiros tamén aparece a do Unamuno e aparece eso. Esas son, despois evidentemente a exposición que fai en vida dos mariñeiros aquí é solo mariñeiros. O que pasa que aí en nesa de mariñeiros il mistura o que pode ser a fotografía feita no 1936, esa serie, mistura moitísimas ca fotografías que fai nos 60. Por exemplo, a dos polvos secando, que dos 60 aparece en esa fotografía. E moitas fotos que realiza na Guarda que aparecen esa. Aí mistura todo. Era unha homenaxe que quería facer aos mariñeiros e por eso mistura as dúas series, a dos anos 30 e a dos anos 60, non? Hai un aspecto que tedes comentado respecto das exposicións que é o feito da exposición do ano 37 con Colmeiro, de facer unha exposición con un artista plástico e un fotógrafo. Resaltaba esa idea de que a fotografía anos 30 a nivel internacional, non? E a pintura aparezan xuntos nun pintor e un fotógrafo, digamos que en igualdade, non? Nun proxecto expositivo conxunto, non? Bueno, con outro pintor, recordo, tamén hai outra que... Clemente Pasalón. Sí, con e despois hai unha exposición con todos os grandes pintores galegos e aparece 29 fotografías de José Suárez en medio dos pintores. E que a idea de que sempre el non só era recoñecido no ambiente cultural galego como creador, sino que estaba moi unido a ese proceso. A foto tamén de Xoane que saía por aí, na que se sitúa como en diálogo, digamos, que coa modernidade estética, con Xoane, creo que era unha foto da Patagonia, non? Sí, da Patagonia, dos cráneos. Indicaba un diálogo cultural, un diálogo estético con Xoane. Nas series que aparecen, por exemplo, nas fotografías no período de exilio hai moitas fotografías de Suárez en revistas como, sobre todo en Galicia Emigrante, en a publicación de Luis Xoane, pero tamén no proxecto de Otero Pedrallo, creo recordar, de Historia de Galicia. Historia de Galicia e na Guía de Galicia. Na Guía de Galicia. Na Guía de Galicia é na edición de Galaxia xa. No caso da Historia de Galicia, no proxecto do exilio. Do exilio, sí, que dirixe Luis Tobío. Dirixe Luis Tobío. Aí aparece un tema moi interesante que que ti comentabas tamén agora respecto de coñecer a Suárez, como se fora descubrindo eses enlaces de Suárez con toda a cultura do exilio, non? Persoal, non? O coñecemento con Castelao, pero aí vemos un Suárez absolutamente implicado con Galicia e cos proxectos culturais e editoriais. Sempre todo o que fora por Galicia aí levaba os mariñeiros diante. Hai textos de Núñez Búa, de Xoane, de Dieste, que non dubidaban da galeguidade de José Suárez, aínda que políticamente non estaba moi vinculado ao que podía ser
digamos, as tesis do nacionalismo e todo eso, porque ele vivía en Salamanca e todo eso, na súa casa falábase galego e defendíase Galicia a fondo, non? E iso pódese ver tranquilamente na forma de tratar as fotos e na forma de colaborar en certos libros, dando testemunhas sobre a Guerra Civil ou as publicacións que fai Seoane, que sempre son moi pertinentes das fotografías de José Suárez na emigración. O sea, en definitiva, no que pode participar, eso, a galeguidade de José Suárez está presente, aínda que políticamente il estuvera moito máis un pouco máis alonxado do que podía ser o Non, pero nese nacionalismo. sentido é moi interesante analizado desde esa perspectiva dos enlaces persoais e culturais del, non? Porque temos, é dicir, no momento do exilio, as relacións coas publicacións máis importantes do exilio, algúns dos proxectos máis relevantes, o proxecto, por exemplo, de Galicia, do Centro Galego. Galicia Centro Galego, Galicia Emigrante, Historia de Galicia do Otero Pedrallo no exilio, aparece novamente aí, Grial, nos principios de Grial, en Galicia, por exemplo, co tema do Xapón. É dicir, hai como unha serie de enlaces non culturais del que o ligan estritamente ao contexto cultural galego, tanto no exilio como na recuperación cultural na propia Galicia de posguerra, non? É dicir, creo recordar que, ademais, por exemplo, a colaboración de Grial é dos primeiros números de Grial. No 2, creo. Por exemplo, que é relevante ver como ele aparece aí. Sí, é sobre o Xapón, pero... É sobre o Xapón, sí. Pero bueno, pero non, esa era a preocupación intelectual que tiña, o sea, a gran formación intelectual o leva justamente a facer ese traballo de Grial sobre o teatro non, unha reflexión sobre o teatro non, pero é que antes esa reflexión xa a fixera nunha revista de Uruguai que era as entregas da Licorne, que era unha revista dirixida por Susana Soca, que tuvo a súa orixe na revista La Licorne francesa, e unha continuación, e aí xa il escribe tamén sobre, cando volve de Xapón, sobre os xuicios e presuicios do Xapón, e incluso escribe sobre cine, en concreto sobre Lola Montes de Max Ophüls, non? A preocupación esa intelectual o leva non só a preocuparse de Galicia, que xa é importante, que é evidente, sino que tamén, como fundamentalmente por o Xapón, que tiña unha pasión moi grande por toda a cultura xaponesa, porque representaba, como decía Ramón Pérez de Ayala, esa espiritualidade que iba buscando na vida, non? Ese coñecemento da cultura xaponesa estivo 2 anos na primeira estadía, non? E logo meses, non? Na segunda. Despois meses na segunda, sí. Meses na segunda. Ata que punto chegou, por exemplo, lingüísticamente? Ese coñecemento do Xapón? Non sei, il ten cantidad de dicionarios xaponeses, con palabras, todo escrito a man, moitísimas cousas, etc., traduccións, frases, etc. Pero fundamentalmente eu coido que il faise moi amigo de un político, non sei se foi embaixador portugués, Armando Martín Xaneira, que ese sí controlaba perfectamente o xaponés e todo eso. E eu coido que ilo dice que foi o seu introductor en Xapón, e eu penso que foi máis que introductor, porque eu creo que Pepe serviuse posiblemente de libros que tiña escrito Armando Martín Xaneira sobre o xaponés en portugués, sobre o teatro non, sobre a cultura xaponesa, que o levan a descifrar e a escribir todos esos artigos que fai. O sea, que serviu un pouco de... Coido eu, é dicir, non podemos aseguralo, pero o que está claro é que temos libros de gramática japonés, dicionarios xaponeses, escritos a man, etc. E anotacións de... E anotacións, evidentemente, a marxen desos libros, etc. Moitos libros do Xapón, tamén, en francés, en inglés, eso sí, porque dominaba esas dúas linguas perfectamente, e eu coido que a partir de aí, pois... Foi como se introduciu no coñecemento. Imagino mesmo.
outra cuestión que me chamaba a atención respecto das exposicións que comentabas era esa fascinación polo Xapón leva a que a volta faga unha exposición exclusiva coas obras do Xapón. Feita no Xapón, sí. Esa foi no ano 1957. 57. Primeiro fai en Montevideo, Montevideo. e despois a fai na Sala de Arte Van Riel en Bos Aires. Recordo que hai imaxes desas que aparecen tamén en Galicia Emigrante neses mesmos anos. Cando il volve de Xapón, Seoane publica unha reportaxe sobre o Xapón eu creo que o texto é de Seoane, non sei exactamente se é de Seoane ou de Pepe Suárez, pero publica como unha gran noticia as fotos de José Suárez de Xapón. Esa serie eran, por lo tanto, exposicións xa monográficas, homogéneas, como... Sí, a exposición do Xapón esta é unha exposición monográfica. É unha época en que vai acompañado, cando il ven do Xapón, il ven cunha serie de imaxes, de feito, empeza a traballar na segunda viaxe fundamentalmente a cor, diapositivas, e o que vai a facer ao volver a Montevideo é dar unha serie de conferencias e de charlas na universidade e en salas de arte en Montevideo relacionadas co Xapón, evidentemente. É a primeira vez que tamén empeza a traballar a cor, son traballos moi pequenos e todo eso, pero bueno, que il pensaba xa a volta a facer todo eso a través de conferencias e para eso ilustralo con cada diapositiva, non? Moi ben. Ben, eu creo que podemos pasar a un debate, non? A un coloquio, se queredes. Sí, primeiro vamos a tratar o tema dos arquivos e vale. deixamos media hora e subiremos todos. Vale, perfecto, moi ben. Moi ben, gracias. Bueno, comentamos algunhas cosas. Vamos allá. Sí, o de desafío, pero era para aclarar que queda aquí. Sí, pero si se fai este todo galego, pois, claro, aí... Bueno, pois brevemente os temas que estivemos tratando aquí pois ao final xiran ao redor da idea de que facer, que sucede cos legados dos fotógrafos e das fotógrafos unha vez que falecen e digamos que sucede coas familias e como se fai esa custodia. Unha das cousas que planea detrás do que estamos falando é que non hai unha estrategia, entre comillas, de país para saber que patrimonio queremos conservar e como. Non hai unha estrategia que deberíamos demandar, por outra parte. Eu quería poñer o exemplo de Ana Turbau, porque estamos no Consello de Cultura Galega, falei con Natalia Poncela, que se fixo cargo do arquivo, desa ordenación do arquivo, e ela decíame que, desde o seu punto de vista, foi unha amistade con Margarida Ledo Andión, que Ana se preocupou de que as fotografías
importantísimas de Galicia, porque foi unha etapa moi extensa e o traballo de Conso, pero da AP9, o sea, aí un traballo documental impresionante. Entón, que o arquivo de Ana Turbau este no Consello de Cultura Galega, pois permitiu facer unha publicación importantísima que, se nos paramos a pensar, eu estaba pensando que Suárez realmente foi o fotógrafo que tivo as exposicións máis importantes nas últimas décadas, porque eu creo que Virxilio Viéitez, por exemplo, conseguiu un recoñecemento no Reina Sofía, cando ibas a ver a colección do Reina Sofía, unha das últimas ordenacións, pois veías a Virxilio Viéitez e decíamos, como país hai unha labor detrás, o que decíamos de comisarios e investigadores que estiveron moitos anos difundindo a fotografía. Pero eu creo que Suárez, o recoñecemento en exposicións, coa gran exposición da Cidade da Cultura, o sea, ese traballo ten unha gran publicación e se deu a coñecer Suárez. Non é descoñecido. Non sei o caso, por exemplo, ahora se me ocurre, o fotógrafo Camaño da Costa da Morte non tuvo unha gran exposición, non? Quero dicir, hai moitos outros arquivos, entón, claro, bueno, pero eu refírome a que xa non é habitual facer unha gran publicación dun autor. Entón, temos o de Ana Turbau e o de Suárez. Vos fixestes unha labor editorial de pequenos volúmenes ao longo do tempo. O do José María Masó tampouco hai unha gran publicación, é un arquivo fotográfico amplio, supoño, e a edición que vos fixestes é máis ou menos pequena. Bueno, por poñer exemplos de que me parece que Suárez e Ana Turbau teñen publicacións importantes. Tamén quería poñer o exemplo ligado a Ana Turbau a representación da Galería Nordés e hai unha asociación, unha fundación que é de Fundación Photographic Social Vision, que leva Ana Turbau, e Ana Turbau tamén pois está representada por la Galería Nordés. Entonces, hai un certo interés tamén por arquivos fotográficos, neste caso é a Galería Argonautas de Diego Santomé, que continúan a vender fotografías, o sea, que a fotografía non é un arquivo, digamos, entre comillas, morto, solo resguardado nun arquivo, sino que pode seguir xenerando. En este caso se ve aquí que son copias positivadas do negativo original por unha filla de Viéitez, o sea, que está facendo esas copias. Entón, hai moitas maneiras de entender como se mantén vivo un arquivo e un legado de un autor. Pero tamén temos que ser conscientes que levamos moito retraso. O que decíamos de que o Parlamento galego acaba de aprobar por unanimidade a creación dun centro de fotografía en Galicia, pero veremos canto tempo se tarda en poñer en marcha eso. O sea, que se comece nesta legislatura, pois podemos facer apostas de a ver que se comeza nesta legislatura, non? Entón, o Centro Portugués da Fotografía nos leva moitos anos de ventaxa, como nos leva tamén pois o Jeu de Paume en Francia, que algúns destes, como no caso en París, que foi dirixido por Regis Durán e tamén por Marta Gili, sufriron unha transformación de centro de imaxe, de fotografía, e iso me fai lembrar o Centro Galego de Artes da Imaxe. O Centro Galego de Artes da Imaxe en Coruña non se dedicaba só ao cine, incluía fotografía. Entón, tamén temos que ser conscientes do que sucede coas institucións en Galicia que de repente quedan con un conserxe para que abra, non? Pero se non hai presuposto, se non hai equipo, dá igual que ti teñas o nome, porque, quero dicir, non sei canto disminuiu o orzamento do CEGAI, como disminuiu o orzamento do CEGAC, como disminuíron o orzamento de moitísimas institucións culturais. Entón, tampouco nos podemos considerar un triunfo solo a intención de crear algo, porque o caso do Centro Galego de Artes de Imaxe é deses exemplos de que ti podes ter un nome, un centro,
e acabar por morrer de inanición, o sea, morrer que non funcione. Non? Tamén hai algún exemplo, como no o caso a colección do Museo Universidade de Navarra, naceu como antigo fondo fotográfico da Universidade de Navarra. Iniciouse en 1981 coa recepción do legado de José Ortiz Echagüe. Entonces, hai veces que hai casos deses de que hai un legado fotográfico tan importante que ao redor de ese arquivo se crea un gran museo e centro, e creo que o Museo Universidade de Navarra tamén se caracteriza pola investigación e as coleccións. Non se, como falaba antes Sendón, non se limita a ser un arquivo de conservación. É un centro que mantén unha colección, propón bolsas, propón novos proxectos e fai exposicións de nova produción de fotógrafos e fotógrafas. Polo tanto, hai algúns exemplos que nos sirven para ver o que decía é que levamos moito retraso, porque en 1921 cando se crea o Centro Nacional de Fotografía en España, que obedeceu ademais a un plan, que é un plan interesante, que de descentralizar. O sea, é importante que este Centro Nacional de Fotografía vai a estar en Soria. É un banco reformado que lles leva un montón de tempo que cumpla as condicións de edificio, pero tamén é interesante porque ata hai moi pouco parecía que os centros nacionales tiñan que estar na capital, pois Madrid ou Barcelona, etc. E agora pois nos damos conta que con novas dotacións culturais tamén se pode descentralizar. Entón, a min pareceme que é importante que este en Soria, pero falando con algún fotógrafo, no caso, falando con Manuel Vilariño, que está na sección con nos no Consello de Cultura, el decíame que tamén é interesante o debate que se deu neste centro por parte de fotógrafos contemporáneos. Podemos poñer o exemplo como Foncuberta, que eles loitan por estar a fotografía en centros e museos de arte contemporáneo. Entón, é dicir, dentro do propio panorama da fotografía, digamos, isto que me contaba Manuel Vilariño, é que para algúns fotógrafos contemporáneos tardamos tantísimo tempo en ter un Centro Nacional de Fotografía de referencia que para algúns xa é demasiado tarde e prefiren que algunhas das obras contemporáneas estén custodiadas, pois, eso, como é o caso de Vilariño, Foncuberta, outros, en centros de arte contemporáneo. Entón, tamén é importante ver que dentro do ámbito da fotografía contemporánea hai distintas opinións e distintas, digamos, como que temos claro que a fotografía histórica require uns métodos de conservación obvios, que unha placa en vidrio, un acetato así requiere unhas condicións de humidade, temperatura, etc. Pero que ocorre coas fotografías que se están facendo agora mesmo con unhas ampliacións de 1,80 metro o que sea, e que eses fotógrafos, o mellor, o que están valorando é que haxa un centro con capacidade de buscar itinerancias e facer exposicións e non só conservar. Digamos que por eso é un asunto tan complexo, porque conservar e custodiar é urxente, pero difundir e investigar pois é algo que se fai se tes un equipo e un orzamento. Entón, que un centro colla unha colección e faga unha itinerancia, bueno, pois para iso tes que ter un plan estratégico e fondos para facer tamén produción e mover a colección, non ter a colección parada e solo custodiada, non? Claro, pois se vive como un triunfo o feito de que consigamos unanimidade para a creación de un centro así. O sea, eu creo que desde logo que é un triunfo, pero solo
solo é un primeiro chanzo de moito camiño que queda por diante. Eu fixen unha captura da página web do CEGAC para falar deste aspecto que vos decía de a colección fotográfica dentro da colección dun centro como CEGAC e que pode facer itinerancias en distintos lugares de Galicia. En este caso é do 2004. Eu, cando empecé a traballar no CEGAC, estaba implicada na página web do CEGAC, estuve escaneando e tiñamos fichas da colección que se podía consultar do CEGAC unha base de datos. Ahora mismo non se pode consultar online a base de datos da colección do CEGAC. Por eso vos digo que, como o resto de conquistas sociais, culturais, etc., as cousas van para diante, pero tamén van para atrás. Se unha página web deixa de funcionar, porque creo que tiveran un hackeo, pois desaparece toda a base de datos da colección do CEGAC. E esta, o que quero dicir, cando hai un equipo, pois pode crear unha exposición que itinere. O caso, que non é fotográfico, pero é un caso especial do Archivo La Fuente. O Archivo La Fuente é o último gran arquivo mercado polo Estado para o Reina Sofía. Son 29 millóns de euros pagados en 11 mensualidades, que fixadevos que me sonaban que era 1 millón de euros, pero quixen buscar o dato, porque digo, eran varios millóns, hubo certa polémica, e é un arquivo moi importante, pero nunca se dera o caso de mercar o Estado un arquivo por esta fortuna, que son 29 millóns de euros. A cambio, agora mesmo estes fondos forman parte do Reina Sofía, pero están a construir un espacio específico en Santander para o Archivo La Fuente. Que peculiaridade ten o Archivo La Fuente? Que comprou o cuaderno de Bueu de Manu Jamallo. Entón, que quero decir? Se tiveramos unha estrategia de país, o cuaderno que na exposición de Manu Jamallo se chamou o cuaderno Galicia, porque despois de Bueu hai anotacións en Vigo, o sea que no propio cuaderno hai unha parte moi importante de Bueu, pero hai demais sitios de Galicia. Este cuaderno estuvo hasta aí pouquísimo en mans do galerista Guillermo de Osma. Polo tanto, se tiveramos unha estrategia de país do que se debe conservar e do patrimonio, pois teríamos feito esa compra a Guillermo de Osma antes de que o comprara o coleccionista La Fuente. Entonces, quero decir, ahora estáse intentando conseguir un facsímil que se tería que xestionar como Museo Reina Sofía, porque son os seus fondos, pero para que nos deamos conta que é distinto actuar con urxencia porque unha familia non sabe que de repente que facer con un arquivo a que haxa un plan estratégico de que fondos deberían ser. Se vai haber un centro galego de fotografía, que fondos son estratégicos conservar, mercar ou xestionar para a súa doazón. Quería poñer outro exemplo de un fondo persoal, que saquei da súa web, que é o legado activo Beiras Cal. Antía Cal e Antón Beiras, pois Antón Beiras invertiu cartos en facer películas de cine, en facer fotografías e, bueno, en mercar serigrafías e tiña un apoio como fundador da Galaxia, tiveron un apoio cultural e Antía Cal tamén tiñan clarísimo esa labor de apoio cultural. Bueno, pois estas fotografías agora mismo se estiveron expoñendo na casa familiar en Muras, no norte, pero este é outro dos casos dun legado persoal, familiar, que costa diñeiro conservar e que se atopa a maneira de difundir a través deste legado activo Beiras Cal. Atopei unha carta de Isaac Díaz Pardo a Seoane
E aparece na correspondencia que está digitalizada, que se pode buscar entre Seoane e Isaac Díaz Pardo, aparece, lle escriben unha carta en 1978, como noticia importante está que Isidro Parga Pondal nos entrega a Sargadelos todos los materiales del Laboratorio Geológico del ASE, que estuvimos viendo el viernes último y que representa un valor incalculable, no solo de rocas y minerales, miles de volúmenes, archivos de documentación, mapas en relieve. De momento hemos decidido llevar todo para el nuevo edificio do Castro y montarlo allí. Más adelante, cuando el área de trabajo de geología y minería del posiblemente restaurado Seminario de Estudios Galegos esté en marcha, servirá de archivo de cabecera. Parga Pondal no quiere nada con la universidad remanente del franquismo. Está el hombre escaldado. Bueno, imaginadvos dónde estarán ahora as cousas de Parga Pondal. Por iso vos digo que hai cousas con urxencia que nos temos que preguntar que pasa con eses fondos. Excedía o tema fotográfico, pero de repente me pareceu importante porque Isaac axudou, sabedes, a conservar. Hai un fondo tamén na biblioteca ou no arquivo do Gaiás de un inspector de educación de principios do século XX que se conservou a súa biblioteca porque a mercou Isaac Díaz Pardo. Entonces, Isaac Díaz Pardo foi o mecenas de rescatar moitísimo patrimonio. Este é outro arquivo, un arquivo que enlace. O arquivo Vidal. Fume a Lase e fotografiei o que teñen fora, pero coa mala sorte de que foi un domingo e só abre o venres pola tarde e sábado. Entón, bueno, pois isto é o que decía, o que contaba Xosé Luís de Allariz, non é só que acepten ter algún edificio, está nun edificio rehabilitado que debe ser o Museo de Mar de Lase, non? Entón é un arquivo que son 67.000 imaxes, pero abre solo un día e medio a semana. Entonces, quero decir, como país, pois tamén nos temos que preocupar eso de que non só temos que reivindicar que exista un centro, sino que este dotado, que alguén o abra, que xa idealmente faga visitas guiadas a escolares, etc. Entonces, con isto que quero decir que temos un panorama moi frágil. Antes estuve poñendo de exemplo un caso que acabamos de saber en Braga dun museo que crea un grupo de empresas e de coleccionistas privados donde salía a noticia de que invirten 6 millóns de euros en facer un museo en Braga. Entón eu preguntaba, onde temos os mecenas en Galicia para que estes legados de 60.000 imaxes importantes a nivel, como falaba Sendón, a nivel etnográfico, antropolóxico e documental. Onde temos, digamos, para conseguir crear un mínimo equipo que ademais de conservar, axuden a divulgar todos estes legados, porque o noso ecosistema actualmente é tan frágil que parece que estamos solo en formato supervivencia. O que decimos, estamos solo a que non se destruyan os enormes legados e digamos, todos estes arquivos documentais que algúns son frágiles materialmente e algúns estarán arrumbados en fallado. Entón, necesitamos tamén facer investigacións para recuperar aquelo que está, como moitos outros legados, porque probablemente o patrimonio téxtil de fai 100 anos está tamén nunha situación así. Digamos que se destruyen cousas ou se venden ou se arrumban e non temos unha estrategia para saber que conservar e saber que debemos custodiar. Entonces, xa vos digo que na exposición de Ourense fixen esta mala fotografía para resaltar que xa se falou aquí esa relación entre os debuxos de Maruja Mayo e as fotografías de Suárez, e outro exemplo de que os historiadores e investigadores de Bueu e, digamos, a sociedade civil está poñendo en valor o que ocurriu nese verán do 36 en Bueu, pero necesitamos que se podan facer publicacións, que se podan facer investigacións e que se creen becas para realmente todas as persoas que estudian Historia da Arte en Santiago
podan ter unha axuda económica para meterse a fondo a difundir. Esta é unha imaxe do arquivo Pacheco. Tamén quixen ir ao arquivo Pacheco, unha das placas que, bueno, quero dicir que aí se ve a fragilidade de algúns materiais. O arquivo Pacheco no centro de Vigo é unha sala con 5 ordenadores. É unha cousa asombrosa, asombrosa. Eu fun aí unha semana e media e entraron turistas. Entraron turistas a preguntar o arquivo Pacheco e te contestan, está todo digitalizado, lo puedes buscar. Entonces, volve a ser outro dos exemplos dun arquivo importantísimo que adquiriu o Concello de Vigo, pero que non está posto en valor. Nin se fai difusión, nin se fai itinerancias, nin se fai publicacións. Entón, isto con que conecta? Con o legado tamén da Fotobienal de Vigo, con Vigovisións, coa colección fotográfica e con isto que decíamos que tamén a memoria é moi corta. Pois os que vivimos a Fotobienal e como estudantes de Belas Artes íbamos a Fotobienal nos impresionaba o despliegue das instalacións que se podían ver ali. Porque evidentemente non era unha recuperación de memoria histórica todo con fotografías positivadas igual a un tamaño, entre comillas, de fotografía clásica, sino que había proxectos de Vigovisións así que eran impresionantes tamén na súa materialidade. Pero todos eses fondos, actualmente os estudantes que estudan Belas Artes non teñen nin idea da Fotobienal de Vigo, de Vigovisións, a iso me refiro que somos un ecosistema frágil coa memoria frágil. Entón, os que vivimos hai 20 e algo anos un panorama de proxectos específicos de fotógrafos contemporáneos que viñan a Vigo e facían proxectos específicos, perdeuse todas esas iniciativas e onde está guardado todo eso. Entón, simplemente, bueno, era un pequeno percorrido por algúns dos arquivos e legados que hai en Galicia e que, digamos, esperemos que se materialice ese centro de fotografía e que vexamos as dúas cousas, o Museo en Allariz de Suárez e o Centro Galego de Fotografía. Bueno, graciñas. Pois agora temos media hora para facer un pequeno Quería completar. Claro, para eso estaba, sí. Así. Sí. Media hora temos. Ben, temos case media hora, se queredes, para un debate, un coloquio. Saíron moitísimas cousas en todas as intervencións, creo que dan para que conversemos, con certa tranquilidade, temos algún tempo para conversar, así que xa inmediatamente dou a palabra a quen queira tirar algún tema. Sí, Encarna. Eu hai unhas preguntas que vos quero facer na mesa, despois de agradecervos o percurso que nos fixeches, que a primeira é pola visión que nos vos, a parte de Pepe Suárez, e polo que algunhas persoas sabemos, por exemplo, en Santiago, o Consorcio ten unha colección de fotografía porque foi mercando, o Museo do Pobo Galego ten unha colección de fotografía tamén por legado, sobre todo por legado, non? No caso do museo, entre outras cousas. E polo que dixeches aquí, a primeira pregunta é se co que hai, e por suposto que hai responsables que o teñen que facer, sería posible poñer unha rede cos métodos que hai hoxendía para polo menos eso que hai. Bueno, sei que tamén Camaño me parece que en Pollo tamén me parece que Camaño en Pollo deixou algo, non sei. Bueno, digo porque en épocas o museo quixo conseguir fondo Camaño e foi imposible, xa vos lo digo, E eu vin en Muxía fotos metidas en caixas de cartón, pero vamos, 20 e tantas caixas de cartón que estaban ali nun baixo Muxía. Logo despois el deixou unha parte en Pollo, bueno, todo isto, non? Ben, si sería posible co que hai, crear xa unha rede que ao menos permitira
que ese traballo traballaran investigadores e investigadoras con el, primeira. E a segunda, esta xa a fago con máis ritranca, e se, bueno, vos diredes se contestades, últimamente en Galiza temos unhas exposicións de fotografía que deben costar un riñón e a mitad do outro, como dicían os antigos, todas no mesmo sitio, nunha cementeira recuperable. Digo eu, así, se non sería posible seducir algo a eses mecenas, que hai varios, porque xente con diñeiro en Galicia hai, non? Outra cousa se teñen cultura, pero diñeiro si a teñen, e, polo tanto, sabemos que eso en función da lei de 12 marzo, que non é americana, non sería posible convencelos de que investiran algo, inda que fora por imaxen de marca, xa que producen aquí algo non enorme, como tú dixeches, Manolo, e eu estou, o que teño clarísimo, a inmensa riqueza fotográfica que Galiza produciu e produce. Moitas grazas. Bueno, aparte de completar un pouco o que decías tú, hai dos libracos tamén grandes de Raniero e de Vieira. De Raniero, sí, Raniero foi aparte de los pequenos que editamos los humildes, ¿no? Hai desos libracos grandes, ¿no? Bien, e o reconocimento de Viéitez, máis que polo Reina Sofía, veu por París. Le Monde de Liberación, la Fundación Cartier Arte Contemporánea, ¿no? E aí vamos un pouco a lo que planteabas tú, que eu creo que aí non hai ningún problema. Arte contemporáneo, centro de fotografía. Vamos a ver, podemos tener nos, os artistas, unha fotografía no CEGAC ou en Reina Sofía e ao mesmo tempo podemos ter fotografías no centro de fotografía. Últimamente non teño falado con Foncuberta sobre este tema, pero Foncuberta estou seguro que defende uñas e tal, que haxa un centro de tal, independentemente de que despois el quera estar nos museos tal, pero vamos a un artista que non sea fotógrafo, quera estar no Reina Sofía, pero pode estar tamén el MoMA, é dicir, que non excluye eu que non vexo para nada esa... No, sí, me referíame máis á orientación que non debemos pensar solo nos arquivos históricos, senón que o panorama da fotografía é moi amplia, o sea... O que pasa é que plantea un tamaño non, plantea un problema que ti esbozabas, os tamaños. Os tamaños, sí. Tamaño para conservación. Bien, pero deixando eso aparte, un pouco como se podría articular eso, non? É dicir, hai... Bueno, aquí hai fondos na Real Academia da Lingua, é dicir, hai fondos en diferentes institucións, por aí adelante, de fotografía, ou museos como o Museo de Pontevedra. A maioría desos fondos están sin catalogar, sin tratar, ni condiciones físicas de humedad ni temperatura, porque non teñen medios, porque non queran, e non teñen personales tampouco para estudiarlos e para tratarlos. Bien, logo hai los personales, ¿no? O los locales pequeños. Por ejemplo, Laxe, no sé dónde está o arquivo de Vidal. Cuando nos estudiamos algo, ese arquivo estaba na Real Academia de Lingua Galega. Non sei onde está. E hai ese outro museo que está en Laxe, pero claro, aí volvemos ao mismo Callariz. É dicir, as placas non poden estar aí, como as placas, os negativos non poden estar en el museo de Allariz, porque non reúnen condiciones, ni de personal, ni de temperatura, ni de humedad, ni nada. Entonces, claro, lo que tendría que haber sería un centro galego de fotografía que estuviera coordinado con todos estos lugares y, bueno, es decir, que Laxe que pudiera tener ali as súas fotos, pero, lógicamente, o arquivo debería de estar en el centro. Claro, lo que habría digitalizado, sí, pero las placas deberían de estar en el centro. Claro, habría que convencer a las instituciones, porque creo que moitas instituciones que non son ni fotográficas ni artísticas, pues a mellor tamén sería interesante que cederan as placas, digamos, a este centro galego e a cambio el centro galego que lle dera digitalizado todo eso, ¿no? E entón, claro, non habría ningún tipo de incompatibilidad que hubiera pequenos museos, como podía ser el de Allariz, como podía ser el de Laxe. Bueno, más que museo, yo llamaría como el de Laxe, bueno, pues es una sala donde se está exponiendo. Y sobre todo, lo que es muy importante es la asesoría científica en este proceso. Es decir, no se trata que un pobo de estos organicen y monten fotografías de 1 metro de dimensión. No, es decir, no es esa, yo penso, a función que hai que facer, ¿no? De cabalo grande ande o no grande, ¿no? Entonces, bueno, pues habría que facer esa rede, el papel que tienen que cumplir esos, no sé en este momento el
bueno, el museo que tenía Camaño era un museo naif ali e tal, en Musía, que, bueno, aquilo estaba cheo de Barolo, por moita boa voluntad que puñan el e o seu xenro que xa morreu Chete, é dicir, con un deshumidificador e tal, é dicir, na Costa da Morte non hai un deshumidificador que aguante, eu sei por experiencia personal, é dicir, e na parte de abaixo, eu lle dicía a Camaño, sáqueme de aquí todas as fotos de época, poña todas as copias modernas que fixeron, que se van ao carallo, pero isto non importa, pero as de época non as teña aquí, porque se iban tal. E, bueno, ahora morreu Camaño, morreu Chete, ahora ten o neto, non sei exactamente en que condiciones está, pero o arquivo o tiña en Corcubión, na casa del, non? É dicir, que todos esos arquivos, claro, pues tendría que ir a un centro. Hai xente que o podría donar, depositar, pero, claro, tamén hai outra xente que dice, isto foi o que me deixou o meu pai. E, claro, se a ti te deixa un piso teu pai, ese piso non lle cedes a la comunidade. Entón, eu tamén me sitúo na posición desa xente. É dicir, Xosé Luís, por exemplo, dice, eu estou disposto a cederlo sin ningún tipo de preventas, un comodato, vamos. Un comodato, un depósito temporal. Un depósito temporal, porque senón pode acabar como saído da Aurora, non? Entón, ora, eu tamén comprendo que, a lo mejor, que a familia Cabaña, a lo mejor non diga eso, porque son outras situaciones. Entón, eso tamén hai que comprenderlo, non? É dicir, que non se pode exigir a todo o mundo que done, pero ni que faga comodatos. Entón aí, claro, é moi complicado a historia, porque unos fan comodatos, pero outros de compras, pero bueno, é un terreno en que non queda máis remedio que... No caso de Rainiero tamén hubo negociacións, non? Bueno, no caso de Raniero, mal vale non tocalo. Tocalo. No, pero... No, pero vamos, sí, bueno, é dicir, eu non teño pelo na lengua, vamos, non me vou a presentar a nada. É dicir, en principio se falou, nos como comisarios, pero bueno, está Berceca por un lado e está por outro lado la familia, se falou de que, bueno, a posibilidad de que quedaran algunhas fotos no centro, non? Algunhas. Pero claro, despois lle presentan a Mercedes a sobrinha un documento en que deixaban como dato, non sei que, toda a exposición ali. Cosa que non tivemos acceso a ese documento como comisarios hasta que despois nos lo cuenta a sobrinha. Claro, aí se enrareceu todo e como acabou a historia, destruindo as copias novas. Entonces, claro, en esto hai que tener moito tacto, pero aí foi culpa da Xunta de Galicia, de como organizou isto. Entonces, hai que tener moito cuidado como se levan adiante as negociaciones. É moi complicado e hai que tener moito cuidado. Moito cuidado. E para acabar, non quero monopolizar isto, para acabar falabas del estudio de Pacheco, non? É dicir, nós tiñamos un proxecto de que, en cuanto a la fotominal, foi en un período que a fotografía non estaba reconocida como arte. Entón, no momento que acaba a fotominal, a fotografía sí xa entrou no mundo do arte. Entón, nós o que propoñemos en aquel momento é deixar a fotominal de lado, morta, e os obxectivos da fotominal leválos a un centro de forma continua. A Casa da Foto, lle chamamos. Bueno, pois aí, en el período que estuvo Carmen Corbalán do Bloque, foron unos meses, con a Consellería de Cultura, había un proxecto, porque nos daban toda a Casa das Artes, ao Centro de Estudio Fotográfico, e nós non, dixemos, non, solamente queremos un piso. Pouco a pouco iremos colonizando toda a casa, pero non se trata de pelotazos, vamos a ir pouco a pouco. Entonces, e teníamos presupuestado ya o inicio do Arquivo Pacheco. E o Arquivo Pacheco, tal como planteaba o Xosé Luís e eu, era unha exposición trimestral moi pequena de todo o que se recuperara en ese trimestre, facendo a ciudadanía de Vigo partícipes de todo o proxecto de restauración. En el momento que colle a Consellería de Cultura, e hai que facer historia, polo tanto, hai que dicir nomes de responsables. El señor Carlos Príncipe, del partido PSOE, é dicir, como esa era unha iniciativa del bloque, se acabou. E entonces, a que situación se chegou? Non le interesou escoitar para nada lo de la Casa de la Fotografía e el Arquivo Pacheco, pues ya ves como está ahora. Como decías tú, unos ordenadores e unha cosa patética. Pero sigamos. Despois, chega determinado momento que o bloque, con el gobierno bipartito con Caballero, crea un edificio que iba a ser el Centro Galego de Fotografía, me parece que era o nome, non? Bien, que parte da base da colección da Fotobienal, Vigo Visiones e tal e cual. Curiosamente,
non se pon en contacto con los comisarios da Foto Bienal para ver cuál era el sentido desa colección. Es decir, non para dirixirlo nós, porque a nós xa nos pasara a arroz, xa fixemos a Foto Bienal, ora lle tocaba lidiar outra xente con eso. Pero, por lo menos, si eso va a albergar la colección de la Foto Bienal, joder, estudiar un pouco qué significó, qué es, qué tal y qué cual. Bueno, pues eso después, cuando chega Carlos Príncipe, como era un proxecto do bloque, entonces dice que la Diputación necesita un centro en Vigo, y entón ese edificio que estaba construído... ¿Qué dixeo? Carlos Príncipe. No, perdón, Carlos Príncipe, no, un acto fallido. Vamos a dar ahora a Abel Caballero. Claro, estuvo ben. Que non se libre nadie. No, é que non era Carlos Sí, No, cierto. era, claro, Te claro. agradezco, te agradezco. Sí, hombre, claro. Non iba a quedar grabado o erro de votar que... Y entonces, es decir, Abel Caballero lle cede a Diputación, la concelleira Carmela Silva era la presidenta da Diputación, y para montar allí una oficina que necesita a ciudadanía de Vigo, porque Vigo es la ciudad más importante del mundo. Bien, ¿qué pasa? Perde la presidencia de la Diputación la señora Carmela Silva, y entonces reclaman a la Diputación el local, ¿entiendes? No para poner centro de fotografía, sino para poner cualquier otra cosa, ¿no? Es decir, administran los bienes públicos como si fuera a su horta. Planto patacas, planto zanahorias. Ya creo que ya repartí. Sí. Hola, boa tarde. Eu penso que Silvia deches antes no que dá cuestión, o sea, hai aquí varios elementos. En primeiro lugar, a estrategia de país. En segundo lugar, o apoio institucional, cousas das que carecemos e penso que imos seguir carecendo durante moito tempo. Entonces, esos son dous puntos claves. Os outros dous puntos son unha estructura física e unha estructura de persoal. Estructuras físicas, hoxe en día, hai moitas, como se ten mencionado aquí, pero quizá os centros, por exemplo, da Xunta son estructuras que xa funcionan. Hai arquivos como o Arquivo do Reino de Galicia que ten unha cámara especial para a conservación de fotografía. Persoal, hai moi pouco, pero formar persoal especializado no tratamento e conservación da fotografía, como sabemos, é moi complicado. Hai algunhas arquivistas no Arquivo do Reino de Galicia, na Real Academia Galega, que xa teñen unha formación e que están facendo un traballo ao respecto. O sea, quero dicir que se fala de crear novos centros cando hai estructuras, e mencionaches tamén o centro Ocegai, pero que pasou co Ocegai? Por que está... O sea, aí se ve que non hai ninguna vontade e sería unha estructura que se podía aproveitar e poñer en marcha. O sea, que simplemente falta ese proxecto e ese apoio institucional do que carecemos e que creo que seguiremos carecendo durante moitos anos. Claro, sí, é que a cuestión é o que somos capaces de demandar como sociedade civil. O sea, quero dicir, cando estás falando os técnicos, lembreime que nunha conversa con Agar Ledo, con unha amiga, ela me decía que, comparado con outras autonomías, non saen plazas en arquivos e museos dende o ano 2000. Dime, en Galicia saíron pois 4 plazas de técnicos de museos así. Levamos 20 anos sin que salgan plazas e eu comprobei, cando fun a facer fotos ao Museo de Ribadavia e tamén o arquivo así, que todo o mundo che di que non se cubren as baixas, entón morremos de inanición. Quero dicir, por que? Porque o que é máis visible na nosa sociedade son os graves problemas da sanidade. Pero museos, bibliotecas e arquivos se chega a tal punto de invisibilización que só unha persona que este facendo a tese de doutoramento se dá conta que lle contestan non te podemos abrir o almacén porque está de baixa a nosa técnica de tal. O sea, pero eu tamén estou convencida que é un problema tamén didáctico, que é dar a coñecer esas partes do ecosistema cultural. Entón, a nivel de familias, é verdade, eu reconozco que é un problema tamén o que decíamos,
de que se compra e que estrategia hai de compra, non? Eu, escoitando o último director do CEGAC, cando foi un seminario no Museo de Pontevedra sobre os fondos de Berta Cácamo no Museo de Pontevedra, o último director do CEGAC falaba de que mercaron as fotografías profesionais de Camilo José Cela. Entón, a min asombrábame que Santiago Olmo falara de que compraron as fotografías de Camilo José Cela, que ten unha fundación e non se necesita comprar ese fondo para o CEGAC. Entón, pois ao final, si existe un plan estratégico de que queremos conservar do patrimonio do país, pois se porá a vontade, o persoal, o diñeiro. O problema, é que estamos nun momento de pura inanición e hai moitas institucións e centros que están solo sobrevivindo. Entón, evidentemente, temos que ser críticos. Si nos creemos que se vai a facer un centro de fotografía, estar atentos a eso e reivindicalo, porque pois os técnicos de museos e a xente que estudia arquivística estará opositando en Madrid, pero desde logo aquí, se non saen plazas, tampouco se crean novos técnicos, non? Entón, eu creo que nos damos conta que hai un panorama que urxente de que nos concienciemos. Bueno, si queres esa última pregunta, si temos 10 minutos, o sea que... Queria facer unha pregunta a Xosé Lois. Un tema que seguro que é delicado, non? Pero simplemente basta con que nos digas que expectativas hai. Refírome ao documental Mariñeiros. Que seguro, se hai algo por aí, seguro que é mellor decir o imprescindible, pero podemos ser optimistas ou non? Pois, nin sí, nin non. Levamos desde o 74 Manuel Lleo pelexando para ver si atopamos pistas de onde pode estar Mariñeiros. Tocamos xente da Universidade de Buenos Aires, tocamos críticos de cine como Milito Torreiro, tocamos a Garci, tocamos a Torres Dulce, tocamos ao presidente de Cifesa, Cerezo, hoxe en día. Atopamos unha serie de cousas, por exemplo, o boicoteo que lle fixo a productora Cifesa, incluindo a película en programas da Falanxe, sin o nome de José Suárez e sin permiso dele. Atopamos cantidad de pistas que podían ser, pero que de momento non son. Pudo arder a película, pudo non arder, porque almacenábase, según o propio Cerezo, en almacéns. Hai almacéns en Valencia que arderon despois da guerra e posiblemente a película estivera aí. Tocamos a coleccionistas privados. En fin, seguimos con esa línea e posiblemente un día sone a flauta por casualidad, como sonou para verlo con Galicia, que se atopou de casualidad, pero de momento o de Mariñeiros non sabemos absolutamente nada, non? O que si sabemos é que esa semellanza que teñen as series que fixo de Mariñeiros, como outras series dos gauchos, dos velleiros, responden a fotos fixas, como decía Manuel, das películas que estaban a facer, pois intuimos que esa película, bueno, non intuimos, esa película tuvo crítica cando se estrenou no 38 e fixeron unha crítica moi boa da imaxe fotográfica, pero non tan boa desa filmación final que se fai en Mar del Plata, que había unha diferencia moi grande con Galicia. En definitiva, optimistas hai que ser sempre, pero bueno, seguimos aí na brecha a ver o que pode surgir, non? Pero de momento non sabemos nada.
Bueno, pois... Déxame, co centro deste galego da fotografía, tampouco esos arquivos non terían por qué vir a parar al centro de fotografía, podrían estar ali y con una conexión entre una cosa y otra. Eu me refiero a los sitios en donde no tienen posibilidades. Por ejemplo, Camaño, ¿no? El ejemplo que había del Museo Camaño o el de Lase, que no sé si están ali as placas o no, pero bueno, pero eso no tienen posibilidad de conservarlo. La Real Academia nos estivemos ali traballando muy bien y tal, nos dijeron tal, pero ¿teñen instalaciones para mantenerlo de condición adecuada los archivos? Non lo sé, é dicir, non hai, non? Entonces, bueno, pues sería moito mellor que estivera neste centro, porque, bueno, a Real Academia pues tampouco es tan importante, por exemplo, para eles o el arquivo Vidal, pero sí se le daría, obviamente, todo digitalizado en condiciones y, bueno, pues las reproducciones que foran, ¿no? Y con respecto a las familias, moitas veces, nos, por exemplo, últimamente, con Zamora, ¿no? El archivo Zamora, pues nos decía o fillo, pero eu teño isto aquí, que fago con isto? Eu quero depositarlo en algún lugar, ¿no? Pues entonces colles, lo digitalizas, lle das a digitalizar e non te costa nada facerlle pues, el número de fotografías que queran eles, 10, 20, 30, en un tamaño adecuado e se las des para que tengan pues, nas súas casas, porque moitas veces queren ter nas súas casas colgadas na pared. Entonces aí hai que ser moi cuidadosos, pero é complicado, é dicir, tampouco se trata de facer ora populismo e dicir isto se resolve dun plumazo, pero eso é un pouco o camiño, non? E eu creo que incluso para os concellos é un alivio. Logo, claro, unha cosa que se está dando tamén en algunos concellos, como Carral, Cambre, por aí tal, que están facendo un patrimonio de lo que hai ali, non? Entón, claro, tamén hai que distinguir lo que ten interés local e lo que trascende al interés local, non? É dicir, entonces, claro, tampouco podes empezar a encher o centro este de fotos, porque los espacios son limitados, los medios de traballo son limitados, entonces habría tamén saber moi ben lo que trasciende ese interés local e lo que non trasciende el interés local, pero claro, todos esos archivos pues tamén son unha fonte de conocimiento, en algunos casos dende o punto de vista estético e en outros dende o punto de vista meramente documental, non? É dicir, é moi interesante aí el documental que fixo este Carlos Lorenzo sobre, como era, 7 pesetas unha foto ou algo así, que estuvo premiado en non sei cuántos festivales por todo o mundo adelante, non? Y cuenta la vida de un fotógrafo local, que es muy interesante ese proyecto. Entonces, es decir, digamos que non hai que moverse solo a proyectos, por decirlo de unha forma, alta cultura, sino tamén hai que meterse con proyectos populares que pueden ser moi interesantes e apoyalos, ¿no? Sí, eu vos quería apuntar sobre un dato que nos ocurriu ano pasado en Santiago, que decía o presidente. En este momento se están vendendo vivendas. Non se venden moitas, pero se venden. E os herdeiros, que son quenes as venden, vacían. E entonces no Baleirado, por exemplo, o Centro Retro, descubrimos, por casualidade, foi unha casualidade, os álbumes de unha familia emigrada en Londres, con unhas fotos de emigración dos anos 60 espléndidas. Atopamos tamén fotos das irmáns Fandiño Ricard, que eran amigas da familia. Bueno, era polo que nos interesaba. Isto está ocurrindo bastante. O Centro Retro tiña cantidad de caixas de fotos de pisos que se venderon e a propiedade nova quere que esteña en Baleiros. Me imagino que igual que pasa en Santiago estará pasando en moitísimos sitios, en moitísimos. E isto ten que ver co que dixéchedes de a transmisión cultural, polo menos de que si fan isto polo diñeiro, que saiban que falen con alguén para que isto non se perda. Sí, bueno, para rematar, lembreime agora que falei con Mar García Mirad do arquivo do Gaiás, porque lle quería preguntar como estaba clasificadas as fotografías que está acoplándose. Está. Claro, que falábamos que
que estivemos falando do tema, eso que tampouco se sabe, que eu lle preguntaba por fotografías que forman parte dunha unidade documental e que distinguen nos arquivos da mera fotografía ou a fotografía dun autor. O sea, que hai que a fotografía tamén pode estar acompañando, porque a min o comodato de Isaac Díaz Pardo ten as fotografías con Camilo Díaz Valiño, pero forman parte dunha unidade documental. Entón, tamén digamos que somos herdeiros de unha clasificación que non é tan sinxela do que é un mero documento, do que acompaña unha fotografía familiar, o fondo documental dunha familia, a unha serie fotográfica feita con propósito artístico, digamos. O sea, que digamos que hasta dentro, por iso, eu lle preguntei a ela porque se desconoce, digamos que se desconoce desde outro ámbito como clasifican a fotografía. Como unha fotografía que chega a un arquivo, como é clasificado. Entonces, eso é unha complexidade. Bueno, fotografías que teñen outras características, pero que son testemuño tamén e ás veces moi importantes. Por exemplo, poden ser todos os fondos relacionados ca xestión do patrimonio, non? Entón, en esa xestión se xeran fotografías que dan mostra da evolución do urbanismo, das obras de arte ou de outro tipo de eso. Son fotografías, pero, claro, están nese contexto e non poderían separarse dese contexto que as produciu, non? Un dos casos que decíamos, o que se decía antes, o máis fácil agora é centralizar a consulta de imaxes. O sea, a base de datos de galiciana e europeana e así fai que ti podas buscar, digamos que facelo digitalmente a través dunha web é relativamente fácil, máis fácil que centralizar arquivos dispersos. Pero hai que ter unha vontade de crear, para unha exposición sobre Isaac Díaz Pardo, se creou unha web específica que fixo María Médica, que preparou con Isaac o depósito, o comodato de 60 anos, que está no Gaiás, pois se fixo unha web donde se pode buscar os documentos relacionados con Isaac Díaz Pardo. Entonces, verdadeiramente, o máis sinxelo, entre comillas, é unificar bases de datos para que unha persona poda consultar, porque agora mesmo, cando me falabas de Chamoso Lamas, de tal, non sabemos onde está un arquivo de outro. Está o arquivo do Reino de Galicia, algo na Academia. E, quero dicir, non temos idea do patrimonio que hai porque está disperso, claro. Dinheiro, xente, capital humano, que é o máis importante, e fondos. Non hai por que facer concertos e darlle 30 millóns na Monte do Jozo. Ese é o concerto que fai. Sí, estamos de acordo. Moi ben, pois... Non, é verdade, o dinheiro é finito e hai que invertilo donde Sí, pero ten menos visibilidade, sabes, que un concerto non... Os arquivos teñen bastante menos visibilidade que... Un concerto de 3 días se consume rápido, consumo rápido, outro nos queda facer. Sí. Moi ben, é un pouco... Centralizar eso, o arquivo, eso é moi fácil. É dicir, é moi fácil, aparte é moi fácil de poñer de acordo, bueno, creo os diferentes actores e aparte, eso con unha habitación chega. Claro, pero non podemos conformarnos con eso. No podemos conformarnos con eso, porque los archivos y las fotos, las copias, hay que conservarlas. Es decir, y por lo que estamos mirando, es decir, lo que decía José Luis, de repente me viene una gotera en casa y se jodió el archivo. Eso no puede ser. Es decir, y bueno, y tú tienes una casa con calefacción y tal y cual, pero otras veces están en sitios que con barolo por todos los lados. Y eso es muy urgente. É o caso do Arquivo Casado, xa que está en Carna aquí, hai unha parte que está en Vigo e outra parte que por encargo de Encarna eu fun a avaliar a Sandine e estaba nun estado lamentable e comido por los ratos e todo eso, con visas de mercalo e tal e cual, e non se levou a bon porto porque o tío, e ainda está, esa situación existe ainda. Son arquivos separados, desfeitos,
e que están en unhas condicións lamentables, claro. Sí, no ano 2000, co gallo da capitalidade cultural europea, pretendimos, decidimos montar o alcalde, estábamos Xosé Manuel e eu, pretendimos montar en Santiago un arquivo e un centro ca memoria de Casado para logo despois... Ademais había o edificio que estaba na Plaza estaba todo. Cervantes. E, bueno, tiñamos fondos que viñan da capitalidade cultural. Pero non foi posible, vos o sabedes, mira. Mira, moitas veces tampouco cuestión de diñeiro, sino de actuar de forma inteligente. É dicir, en determinado momento, a mí me chama un día Paco López Casado, el sobriño de Casado, e dice, despois de que nos editáramos o libro, dice, mañán levo xa a casa as placas do meu tío, non las de Sandini, porque cando venderon eso, eles se levaron unas placas, non? Al día seguinte foron a buscar máis e Sandini lles dixo que non, que con eso xa chegaba. Entón, depositáronas no Instituto Sarmiento, no País Sarmiento. Bueno, pero... Claro. E entón, sin decirnos nada a nós, é dicir, chegou un momento que se cabrearon porque ali estaban en un almacén metidas que non se usan para nada. Entón as colleron. Entonces me dicen, oye, que te levo eso a casa. E digo, cuidado, eu non son un museo. É dicir, na miña casa nós non recibimos nada desto, non? E, bueno, pois pasados os anos, a Xunta de Galicia comproulle aos sobriños de Paco López Casado, non sei, por unha cuanta de dinero, ese arquivo, se houbera, porque cando dixen que non o collíamos nós, me dicen, onde podemos levar? É dicir, a ningún lado, porque si en País Sarmiento resulta que estaban ali amontonados, a donde temas? Al Museo de Pontevedra, pero que van a estar igual, é dicir, haberá que esperar un momento que haxa un centro que reciba isto nas condiciones adecuadas. Eu non te podo recomendar nada en aquel momento, ¿no? Estamos falando de aí, canto, 30 anos daquelo, ¿no? Bueno, creo que xa esgotamos o tempo, non? Coñemos carreira. Bueno, moitas gracias a todos. Gracias por asistir.